elementos patrimoniais no seu curso como pontes que atesoran séculos de historia, muiños, castelos, balnearios, fontes termais, festas tradicionais vencelladas co seu nome, con referencias mesmo ao Códice Calestino, formando parte do Camiño de Santiago en numerosos tramos. Mediante esta declaración, a comunidade ribeirá do río Ulla do Concello de Silleda, comprendida co veciñanza das parroquias da súa conca hidrográfica e as súas institucións, entidades e colectivos, así como polas restantes persoas usuarias, visitantes e beneficiarias do río Ulla, asumen os seguintes dereitos e compromisos. Dereitos do río Ulla. Proclámanse os seguintes dereitos do río Ulla e a súa conca hidrográfica neste concello. A. Dereito á vida e asistencia como ecosistema en equilibrio para continuar dando vida e benestar ás comunidades humanas e non humanas que vertebra e acolle. O dereito a estar limpo e libre de contaminación e outras actividades que supoñan un risco e persuicio ao ecosistema. O dereito á renaturalización e rexeneración das súas capacidades biolóxicas, dinámicas naturais e resiliencia, e a continuar evolucionando naturalmente sin interrupcións causadas pola actividade humana. Dereito á protección e conservación mediante os instrumentos de planificación e ordenación do territorio dispoñibles. Dereito a fluir de xeito libre e sen impedimentos, dende as súas fontes ata a ría, de modo que continúe sendo peza fundamental dun ecosistema saudável. Dereito a ser respectado e a manter a súa identidade e integridade como ecosistema único e autorregulado. Dereito a manter e recuperar as súas marxes e os seus bosques de ribeira, cuxas raíces estabilizan as marxes e serven como protección en episodios de cheas. Dereito a que se conserve, divulgue e transmita interxeneracionalmente o patrimonio cultural e biocultural, material e inmaterial que alberga e o dá e ao que dá sentido. Dereito a reparación e restitución fronte a calquera dano, pasado, presente ou futuro, que teña sido causada pola acción ou omisión humana e que vulnere os dereitos establecidos nesta declaración. Os compromisos da comunidade ribeirá do río Ulla. A comunidade ribeirá do río Ulla, no concello de Silleda, comprendida coa veciñanza das parroquias da súa conca hidrográfica, as súas institucións, entidades e colectivos, así como polas restantes persoas usuarias, visitantes e beneficiarias do río Ulla, asumen os seguintes compromisos. A recoñecer, respetar e promover os dereitos e compromisos establecidos nesta declaración. A gozar e agradecer da beleza os múltiples presentes da natureza e os beneficios para a saúde física e mental que ofrece o río Ulla, a comunidade presente e futura. A actuar de xeito efectivo e inmediato ante infracción dos dereitos do río Ulla, particularmente ante a existencia de verteduras contaminantes, presenza de lixo, danos ao patrimonio cultural e biocultural, apropiación das marxes e impedimento do dereito de paso e outras agresións que supoñan a destrucción dos ecosistemas ou a alteración dos ciclos naturais, garantindo que estas sexan reparadas e se exixan as correspondentes responsabilidades. A actuar frente á presencia ou introdución de especies exóticas invasoras e de outros organismos ou material orgánico ou inorgánico que poidan alterar o patrimonio biolóxico do río Ulla. A non vivir de costas ao río, asumindo o papel de axentes activos para a renaturalización, rexeneración e recuperación do patrimonio natural do río Ulla e das súas ribeiras. A recuperar a fauna fluvial, hoxe minorada, con medidas como a introdución e mellora de escalas para peixes e a consolidación ou creación de illas e corredores da biodiversidade. A defender e por en valor o patrimonio cultural, histórico e biocultural, tansible e intansible, asociado ao río Ulla e ás súas ribeiras, recuperando muiños, pontellas e outros elementos da arquitectura popular xunto cas súas historias orais e escritas que conforman a identidade das comunidades ribeiras. A promover iniciativas de ciencia cidadá e investigación sobre o ecosistema do río Ulla, os seus valores naturais e patrimoniais e as amenazas existentes ou posíveis. A emprender campañas de divulgación, concienciación, voluntariado e educación ambiental sobre a importancia ecosistemática do río Ulla, dos beneficios da súa protección e das ameazas ás que se enfronta.
a recuperar espacios para o baño e a lecer de xeito respetuoso ca integridade do ecosistema, a promover a educación e a transmisión interxeracional de coñecementos e da memoria social e histórica asociada ao río, os seus espazos, usos tradicionais e patrimonio biocultural, a participar de xeito efectivo real na gobernanza e nas decisións que se adopten sobre o río Ulla e as súas ribeiras, incluindo o exercicio pleno dos dereitos establecidos na Convención de Aarhus no ámbito dos dereitos de participación, acceso e información ambiental e acceso á xustiza no ámbito ambiental. A defender nas institucións a necesidade das intervencións, investimentos e modificacións normativas que sexan necesarias para o maior cumprimento dos dereitos do río Ulla en ámbitos como o saneamento, a restauración do patrimonio natural e cultural e o control de especies exóticas invasoras. A recuperar e potenciar a agricultura ecolóxica nas zonas de ribeira, poñendo en valor as variedades e produtos locais como base dunha organización saudável e de calidade vinculada á propia saúde do medio natural. En Silleda, a 5 de abril de 2024, con agradecemento ás asociacións impulsoras do mesmo, Ecoloxistas en Acción, Amigas da Terra e Greenpeace. Nada máis, damos entonces inicio o pleno. Vou beber un pouco de agua, porque a verdade é que... Damos inicio á convocatoria do pleno de 5 de abril do ano 2024. Temos unha primeira parte resolutiva, a primeira parte da parte resolutiva. Temos que aprobar varias actas, a acta do 30 de novembro do 23, do 5/12 do 23, do 12/1 do 24, do 22/1 do 24 e do 23/1 do 24. Propoño o debate sobre todas elas no mesmo punto. Non sei se alguén quere facer algún tipo de consideración ao respecto. Entón, propoño tamén, podemos facer a votación conxunta de todos os puntos. Votaríamos o punto do número 1 ao número 5. Votos a favor da proposta? Abstencións? O seguinte punto do orden do día é o expediente 3/2024 do Plan Xeral de descatalogación do ben protegido 3007, edificio da nova Casa Consistorial. É un punto que xa trouxemos a debate en outra ocasión. A secretaria... A Comisión Informativa de Urbanismo, Emprego, Persoal e Comercio, por 3 votos a favor dos membros do Grupo PSDG, PSOE e BNG, e 2 abstencións dos membros do Grupo PP, ditaminou favorablemente a presente proposta de acordo. Primeiro, aprobar a modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Urbana de Silleda, descatalogación do ben protegido 3007, edificio da nova Casa Consistorial, asinado por don Manuel Abelleira Arribay. Segundo, remitir a citada documentación á Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivienda, así como aos organismos sectoriais definidos na memoria xustificativa do expediente. Abrimos por intervencións, é un tema que se debateu, por tanto, se quere fazer unha consideración máis. No, realmente, a nosa postura quedou clara no anterior pleno na que se debateu. Entendemos que non hai ninguna modificación sobre as circunstancias e sobre as que fixaron as posturas dos distintos grupos con respecto a este punto. Por lo tanto, dado que nada mudou, entendemos que a situación é a mesma e, por lo tanto, a nosa postura sigue sendo tamén a mesma, porque, como decíamos, nin era algo urxente, nin é algo que este justificado en relación cas cuestións que suscitaron no seu día a catalogación desta casa e, por lo tanto, entendemos que non hai motivos para que se produzca esta descatalogación. Pues procedemos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? O seguinte punto do día é o número 7, o expediente 507/2024 de mellora de mobilidade peonil e regeneración urbana da avenida Recinto Ferial e da rúa Arturo Pérez Lázaro.
A Comisión Especial de Contas e Informativa de Economía, Facenda, Réximen Interior, Seguridade e Tráfico e Grandes Proxectos, por 2 votos a favor do Grupo PSDG-PSOE e 3 abstencións do Grupo PP e BNG, ditaminou favorablemente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar o expediente de contratación mediante procedemento aberto, tramitación ordinaria do contrato de obra denominado Mellora da Mobilidade Peonil e Rexeneración Urbana da Avenida Recinto Ferial e da Rúa Arturo Pérez Lázara, por un importe de 738.173,24 euros, máis 155.016,38 euros de IVA, que fan un total de 893.189,62 euros. Segundo, aprobar o prego de cláusulas administrativas particulares que rexerá a contratación mediante procedemento aberto do presente contrato de obras. E terceiro, proceder á apertura do procedemento de adxudicación mediante contratación electrónica do presente contrato por procedemento aberto, dando orden de que se proceda á publicación dos pertinentes anuncios na plataforma de contratación do sector público e no perfil do contratante do Concello de Silleda, para que no prazo de 26 días naturais dende a súa publicación presenten as proposicións que se estimen pertinentes. Para dar paso aos membros da corporación, simplemente comentar que en estes pliegos que hoxe aprobamos foron fiscalizados con informe foi fiscalizado de conformidade polo interventor e tamén pola Secretaría que certifica que se adecúan á legislación vixente. Se incluíron nos mesmos unha serie de melloras para incorporar na obra. A obra vais a executar dende o remate da Rúa Progreso, todo por diante do colexio público, por diante do pabillón, por diante da piscina, tamén a baixada da Escola de Música. Perdón, a falta de costume de non gravalo, pois volvo a empezar. Que estaba dicindo que antes de dar paso aos compañeiros e compañeras da corporación, quixera facer unha aclaración. Estamos a aprobar os plegos das cláusulas administrativas particulares desta obra, que contan cos informes de fiscalización de conformidade do interventor e da adecuación, o informe de adecuación á legislación vixente por parte da secretaria. En estes pliegos se incorporan as obras necesarias, a contratación das obras necesarias que van a supoñer a reparación integral de todo o viario que vai dende o remate da Rúa Progreso ata pasando por diante do colexio público, diante do pabillón e diante do campo de fútbol, e tamén a baixada á Escola de Música. Incorporamos nos mesmos unha serie de melloras para conseguir que as empresas podan optar a este servicio máis alá do que o coste simplemente, que podan ofertarnos tamén 2 melloras. A primeira delas, que é moi importante, que é a reducción de plazo en un mes para garantizar que as obras estean finalizadas durante o período, antes do período de inicio do curso que ven, e tamén a instalación de unha valla de pechamento na zona da piscina para sustituir todo o pechamento vexetal que ten ese centro deportivo. Se ten incluído unha novidade en estes pliegos, que precisamente nas penalidades das empresas, que como se vai ofertar unha reducción nos tempos de execución, pois literalmente di así, cando se ofertara como mellora unha reducción de prazo e este non se cumprirá, considerarase que existe un cumprimento defectuoso do contrato e impoñerase penalidades por importe de 20.000 euros. Este importe calculase tendendo a puntuación que ofrece esta mellora, 5 puntos, co obxecto de que non sexan máis beneficiosos para o licitador presentar a mellora ou incumprir que realizar outra mellora prevista cuxo custo por punto ascende a 11.759 ou realizar unha baixa equivalente. Por tanto, unha incorporación que facemos en estes pliegos. Turno para o Partido Popular. Sí. Nos en esta cuestión, como di, está fiscalizado tanto por intervención como por secretaría, co cual non temos nada que decir. A aportación que se fai en relación cas penalidades parecenos correcta, eran penalizacións que xa estaban tamén previstas noutros contratos. O problema é que, ao final, pois nunca se facían efectivas ni se fiscalizaba por parte do Goberno. Eso esperemos que non só se poña nos pliegos, sino que ademais se faga efectiva e se execute cando haxe retrasos tan importantes como houve na Rúa Progreso ou como houve en tantas outras obras, e a pesar de que se lle pideu e a pesar de que había informes dos directores de obra no seu momento que decían que se debía de abrir eses procedementos para ver as penalizacións
que correspondían pois, non chegaban nunca a executarse. Por lo tanto, parecenos ben que se inclúan esas penalizacións e que se refaga esa cláusula, pero tamén o que queremos é que realmente, polo ben de todos os veciños, si se dan esas circunstancias, que esperemos que non, se impoñan esas penalidades ás empresas para que revirtan, pois, sobre todo, en políticas que podan axudar a aquelas persoas que sufren directamente eses retrasos, como foi no caso da Rúa Progreso, co comercio desta rúa, que se veu moi castigada tanto pois, na época de Nadal como despois na época de rebaixas, e, sin embargo, pois, a decisión do Goberno foi ignorar os dereitos dos illedentes e primar os dereitos da empresa sin impoñerlle as penalidades que estaban previstas. Por lo tanto, parecenos ben esta inclusión, pero o que pedimos é que tamén, aparte de incluílo, que cando se den as circunstancias que se fagan efectivas e que se faga ese control e se impoñan esas penalidades. Grupo Nacionalista Galego. Nós aquí, respecto a este tema, visto a situación na que estamos, que a día de hoxe non temos remanentes e os poucos que hai son necesarios para pagar o préstamo do novo Concello, pois queremos preguntar, que isto xa o sabían o ano pasado, cando realizaron o convenio, pois preguntamos se hai cartos xa retidos no orzamento para pagar esta obra, porque, como estipula o propio convenio, a cantidade a financiar polo Concello tería que financiarse contra a correspondente aplicación no orzamento municipal, ou se non hai cartos retidos, pois teríamos que pedir un préstamo unha vez comezadas as obras, como está a suceder ca obra da Praza da Bandeira, porque temos que recordar que a Deputación pon 85%, pero o Concello pon un 15% restante. E a parte desta pregunta tamén acaba de falar das melloras. A nós resulta-nos chamativo, falando destas melloras, que nos pregos aparece unha mellora que non se corresponde coa que fora proposta polo propio arquitecto. Por un lado, estásenos falando da mellora que corresponde á modificación do peche da parcela das piscinas municipais, como anteriormente dixo, e nos pregos aparece a modificación do valado que se sitúa na parte de enfrente, no parking. É dicir, que son áreas distintas, entonces queremos saber quen se vai encargar da modificación do peche das piscinas, isto foi un erro dentro do proxecto, e por que non se inclúe a mellora das piscinas dentro do valado das piscinas dentro dos pregos. A obra ten os recursos municipais retidos no orzamento deste ano, sin ningún tipo de dificultade vamos a poder abonar sen ninguna complicación. En relación ás melloras, a barandilla que pecha o aparcamiento do auditorio, que supoño que se refire vostede a ese, está incluído dentro do proxecto. O que se inclúe como unha mellora é a retirada o que vamos a facer nós como Concello, é a retirada do seto vegetal que cerra a piscina, porque un cúmulo de moitos insectos e moitos problemas incluso que se ocupa parte do viario público, vamos a retirar, e aí ao retiralo queda un escalón importante que pode provocar problemas e a obra vai a cometerse co pechamento desa parcela cunha mellora. As empresas poderán optar a ela ou non, e poderemoslo facer ou non, dependendo se as empresas actúan en ese sentido ou se incorporan esa mellora na súa oferta ou non o fan. Con respecto ao tema dos plazos, creo que ese tema sobre a Rúa Progreso está máis que debatido. Xa lle dixen no último pleno que vostede poderá ver o que quere nesta rúa. Vexo unha rúa amable e que ahora mesmo hai zonas de aparcamiento e que se está mellorando moito a situación dos comercios porque a xente pode vir a aparcar. Onte mesmo estábamos falando cun veciño de Grava e nos decía que estaba sorprendido, que pensaba que iba a chegar aquí ao Concello e non iba a ter onde aparcar e que atopa sempre espacio para elo. Nada máis, alguna cuestión máis que queran incorporar? Dicindo, e así consta no expediente, polos informes do director de obra, e isto, despois produzo moitos problemas a hora de justificar a obra, que realmente, que estes retrasos que non estaban justificados e que non se quixeron tomar as medidas correspondentes, o que pedimos é que, aparte de incluílo, que se faga. Non estamos falando da execución da obra, que podemos estar de acordo ou non, e podemos ver moitas eivas, como ven moitos veciños, en canto a execución, e de feito, en canto ao pintado, xa tuvemos, e na instalación de algúns
partidas que hai dentro das rúas se tiveron que modificar dentro do plazo de garantía, e ainda que se fixo repintado, estamos vendo outra vez pois que ese repintado é bastante deficiente e que houve outras partes, como eran as zonas da hora que tamén pois tiñan bastantes eivas, esas non se repintaron, a pesar de que xa se devolveu o aval. Polo tanto, independientemente da consideración do que nos poda parecer mellor ou peor en relación ca obra, co que decíamos era en relación con esas penalidades, o que pedimos é que si se volve a dar a situación, que realmente se impoñan e se faga uso desas penalidades para resarcir dos daños deses retrasos aos veciños de Silleda que sufren esas eivas. Non sei se queres comentar alguna cousa máis. Vale. Pois procedemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale. Vamos ao punto número 8. Que é o punto sobre a adhesión á central de contratación da FEM. Aquí. Vai da lectura a secretaria. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Economía, Facenda, Réximen Interior, Seguridade e Tráfico e Grandes Proxectos, por 2 votos a favor do Grupo PSDG-PSOE e 3 abstencións do PP e do Grupo BNG, ditaminou favorablemente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, adherirse á Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias a fin de poder contratar as obras, servizos e suministracións que oferte de conformidade ás condicións e prezos que se fixen nos correspondentes contratos ou acordos marco que se suscriban entre dita central e as empresas adxudicatarias dos mesmos. Segundo, axustarse ao establecido no Regulamento de Funcionamento da Central da Contratación da FEM, en concreto, nas cláusulas referentes ao ámbito de aplicación, funcionamento, dereitos e obrigacións das entidades locais. Terceiro, remitir o presente acordo á FEM para os efectos oportunos. Ben, a nosa intención é formar parte desta central de contratación. En principio non ten ningún tipo de coste para o Concello de Silleda, ni tampouco ningún tipo de obligación de contratar con eles. Nos vai a permitir asumirnos aos contratos tipo que teñen xa na FEM para os gastos que temos de pólizas de seguros, que estamos arrastrando unhos gastos anuales de 18.500 euros, mas tamén o máis importante para a suministración de electricidade en alta e baixa tensión. Nos en este momento sabedes que temos o contrato con Silleda e Luz, no que asumen todo o que é o consumo eléctrico de todo o alumeado público, semáforos e fontes, máis o que son os consumos dos bombeos e os consumos dos centros municipais o sigue facendo o Concello de Silleda. Temos retido no orzamento deste ano 160.000 euros para os bombeos, que son os cargos que consideramos que nos van facer falta para facerlle fronte a esta anualidade. Temos tamén 140.000 euros para pagar o alumeado de todo o que son os centros municipais. Por lo tanto, se conseguimos con estes contratos novos aforrar algo de recursos, pois vai vir ben para as arcas municipais e demais. Logo, a FEM ten tamén previsto sacar licitaciones máis adiante, como rentings de vehículos eléctricos, suministracións de telefonía, suministracións de sinalética viaria, que estudiaremos, analizaremos no futuro se é interesante. O sea que a partir de agora, pues, poñeremos en contacto, se isto sale adiante, por suposto, co servicio económico da FEM para que nos faciliten todas as condicións que terían estes novos contratos, tanto para a electricidade como para as pólizas de seguros. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Sí, nos en este punto, dado que non supón ningún tipo de obriga para o Concello, simplemente o que supón é a vantaxe de poder adherirse a contratos ou a formas de contratación para determinados servicios que poden redundar en beneficio a hora de abaratar custos para os veciños de Silleda. Estamos a favor desta medida e, polo tanto, vamos a votar a favor de que se produzca esta adhesión á central de contratación da FEM. O Bloque Nacionalista Galego. Tamén consideramos que está ben que se analicen os custes da factura eléctrica para este Concello, máis cando temos unha adxudicación do alumeado público tan alta de 600.000 euros ao ano, que, como ben dixo, non inclúe os edificios públicos e, ao final, pois, todo o que sea bo para este Concello e para as arcas municipais estamos totalmente de acordo. Pois procedemos logo a votación. Votos a favor?
Vamos ao seguinte punto, que é un punto número 9 de reconocimiento extrajudicial de créditos. Ten a palabra a secretaria. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Economía, Facenda, Réximen Interior, Seguridade e Tráfico e Grandes Proxectos, por 2 votos a favor do PSDG-PSOE e 3 abstencións do Grupo PP e do BNG, ditaminou favorablemente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, o recoñecemento extrajudicial das facturas relacionadas na parte expositiva, aprobando o gasto por importe de 150.054,63 euros. No expediente consta unha memoria de alcaldía na que se explica a situación de todas estas facturas. Se recollen en este total en 3 lotes diferenciados pola súa casuística de gestión diferenciada. As facturas do lote número 1, que se presentaron no ano 2023 e que non existía crédito orzamentario para pagalas, corresponden a 63.007 euros. Son a maior parte delas obras correspondentes a traballos de vías e obras como limpeza de cunetas, traballos nos campos da petanca, instalación, suministro de arena e grava, e tamén unha parte moi importante delas corresponden ás limpezas que estamos obrigados a contratar porque non temos personal para asumir a limpeza de centros que son da Xunta de Galicia. Non había crédito para poder asumilo, traémolo a este pleno para poder facer o seu recoñecemento. As facturas recollidas no lote 2, que corresponden a un importe total de 66.547, corresponden a facturas desta Casa do Concello que non se puderon pagar o ano pasado, que tiñamos retido o orzamento, os cartos que tiñamos para ao Concello tíamoslo retido en espera de ter o dato definitivo da liquidación. A liquidación saleu por moito menos do que nos contábamos e, polo tanto, estas facturas se poden incorporar a esta partida que tiñamos destinada para o Concello. En este bloque están todo o que é o mobiliario que se instalou en esta planta última de servicios sociales, tamén o pechamento do local que se fixo tamén aquí para ter un despacho, e tamén todas as obras de instalación dos elementos empregados para o funcionamento correcto de toda a rede de datos, wifi, acceso a internet, cámaras de vigilancia e demais no departamento que fixemos nos cos nosos técnicos que temos en carteira. E as facturas recollidas no lote número 3, que corresponden a 20.500 euros, corresponden a actuacións realizadas no ano 23, pero que non foron facturadas polo suministrador hasta o ano 2024. Estas facturas, que ascenden a 20.500 euros, corresponden na súa totalidade a traballos realizados en festas en colaboración cos colectivos silledenses. Aquí están as carpas que se colocaron na festa da paella de Cortegada, as carpas que se colocaron en Laro ou as carpas que se colocaron nas festas do Lacón de Silleda. Abro o turno de palabras. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, nos en relación, inicialmente, como planteamos na Comisión Informativa, o que vemos é que, no informe de intervención, fanse distintas consideracións en relación con estas facturas e coa incorporación das mismas para o seu recoñecemento extrajudicial, e hai un apartado que se refire a si se cumplen co reglamento de facturación. Nos do que estuvemos vendo é que, a pesar de que se di que se cumple con ese reglamento de facturación, entendemos que, sobre todo, en algún dos lotes, infrínsese ese reglamento de facturación. Concretamente, estaríanse infrinxindo o artículo 6.1i, o 11, o 13 e o 18 do reglamento de facturación. Entón, de maneira previa, gustaríanos que se nos aclarase esta cuestión, xa que o que estamos vendo é que hai determinadas facturas nas que non se recollen as datas nas que se prestaron os servicios, o cual fai falta identificalas, aparte como xa dixemos noutras ocasións en relación tamén co desglose e ca efectiva descripción dos traballos que se levan a cabo, e, sobre todo, tamén en relación ca expedición das mesmas, o que pode supoñer a existencia de determinadas contingencias fiscais, e, sobre todo, estaríase amparando con este reconocimiento, por un lado, esta minoración
de tributación moitas veces nalgúnas destas facturas e incumplindo este reglamento de facturación e tamén da lei de IVA e do imposto de sociedades, entendemos que eso non debería de producirse nunha recoñecemento por parte do Concello e despois tamén en relación con parte destes traballos que se están facturando fora de fecha, o que parece haber pois é unha agrupación destes servicios e unha prestación de servicios ao Concello que incumpliría tamén o montante total de o contrato de servicios e, polo tanto, podría haber unha infracción tamén da lei de contratación de contratos do sector público ou superarse ese límite para a contratación ou non procederse a un procedimento aberto, como pode suceder en prestacións periódicas como pode ser a da luz ou en suministros como pode ser o do gasoil, pois neste caso tamén con este tipo de suministros ou prestacións de servicios estaríase incumplindo esta lei de contratos do sector público e, polo tanto, xa se puso de manifesto no seu momento na Comisión Informativa e gustaríanos que por parte de intervención se nos aclarase se realmente pois é un erro no informe o feito de que se adecúen ao reglamento de facturación, porque hai unha discrepancia evidente en canto a fecha de expedición e de prestación de servicios, e despois tamén en relación con esa agrupamento de servicios, dado que as facturas emítense todas o mismo día ou o día antes ou posterior, según o que iramos ver. Lo que nacionalista galego? Bueno, o primeiro, comentaba yo a Pili, fai un frío terrible aquí, perdón que faga este inciso, perdón, pero é que non sei que tedes que mirar, fai moitísimo frío, temos frío. Pero subimos a temperatura. Algo, porque, está entrando, fai máis frío dentro que fora neste momento, o aire... É unha chorrada, pero que estemos frío. Non, sabes que pasa? Que hai un sistema de ventilación e reciclaxe de aire que seguramente está entrando por aquela rejilla e cando se encende, recicla todo o aire da sala e emite un poquinho de aire frío, pero subimos a temperatura ahora do... Vale. Espera que pase. Ahora vamos morrer aquí. Gracias. Vale. Sobre este tema do recoñecemento extrajudicial de crédito, o primeiro que nos gustaría que preguntar é por dúas facturas en concreto dentro do lote referido a Carpas Deza, que se refiren ou que están nomeadas como actividades de promoción por importe total de 6.815 euros. Quixéramos saber a que se corresponde esas actividades de promoción. E logo, despois, entrando no fondo do asunto, para nos resulta curioso que traen aquí estes gastos por un total de 150.000 euros co argumento de que boa parte deles son gastos de 2023, facturas de 2023 que foron entregadas tardes polos proveedores. Os manuais de contabilidade pública sobre esta situación especifican o seguinte: en ningún caso deberían formar parte dun recoñecemento extrajudicial gastos que por razóns varias non foron imputados ao exercicio correspondente, como, por exemplo, facturas tramitadas ou presentadas fora de prazo ou facturas extraviadas. Neses casos, procede a anular o crédito presupostario do exercicio de orixe e, no caso de dispor de remanente de tesorería positivo, incorporar o crédito ao presuposto do exercicio seguinte para o seu abono pola vía habitual. Pois ben, o primeiro que queremos resaltar é que estes gastos fixéronse no 2023 sen que existise saldo no orzamento do propio ano 2023, prorrogado de 2022. É dicir, gastaron de máis do que podían gastar sen pedir autorización ao pleno para facelo. E a proba máis evidente é que se existise saldo, poderíamoslo traer a parte non usada 2024. Imos máis alá. Desde o BNG creemos que fixeron esta maniobra, unha maniobra de maquillaxe, co fin de trasladar gastos de 2023 a 2024 coa única intención de maquillar artificialmente a liquidación de 2023. Porque, miren, xa é casualidade que no mesmo pleno donde se expón o resultado da liquidación de 2023, que despois falaremos deso, e que presenta un remanente positivo de 71.000 euros, traen a aprobación recoñecementos de facturas de 2023 por valor de 150.000 euros. Por ser práctico, significa que eses gastos de 2023, se computasen no seu ano, teríamos un resultado de caixa negativo por importe de 80.000 euros. Saben vostedes cales son as consecuencias para un concello de ter un remanente de tesorería negativo?
Non sei se o interventor quere facer algunha aclaración en relación a dúdas sobre se o informe está correcto ou incorrecto. Sí, hai que tener en cuenta que aquí hay dos situaciones distintas y por lo tanto, por eso hay dos informes. Siempre se somete a debate si debería haber un informe o dos. Yo soy de los que piensan que debería haber uno, pero hago dos porque la mayor parte de mis compañeros consideran que se entiende mejor si se hacen dos. Porque aquí hay dos situaciones. Una es la irregularidad previa y otra es que, visto una irregularidad previa, se paga, o se propone pagar, a la empresa para no causarle un perjuicio de la que el culpable, en principio, es el ayuntamiento. Por eso se separan, para entenderlo mejor, dos informes. Uno es el reparo, en que se señala que hay irregularidades, con lo cual no creo que esté yo equivocado ni corra ninguna responsabilidad al decir que las hay. Y otro es el que dice que, pese a que hay esas irregularidades, si efectivamente, como consta en el expediente, está en la memoria, las facturas están comprobadas y conformes, de acuerdo con nuestras bases de ejecución, el cumplir conforme la factura implica que quien lo firma se ha responsabilizado de que son acordes a precio de mercado y se ha realizado el gasto, entonces procede a hacer el procedimiento extrajudicial para evitar el enriquecimiento injusto, no porque esté bien el expediente inicial, debido a que hubo vulneraciones del principio de anualidad, faltó crédito presupuestario y faltaron requisitos esenciales del procedimiento. Todo eso lo dice mi informe. Es decir, yo no estoy diciendo que lo que se hizo estuviese bien. Estoy diciendo que pese a que lo que se hizo no estuvo bien, es necesario o es conveniente proceder a la reclamación extrajudicial para evitar el hecho de que en un proceso judicial estas facturas, si las empresas las reclaman, las pagaríamos como sabemos todos. Es decir, es lo mismo que si una persona cae en la calle y yo informo favorablemente que se le indemnice, yo no estoy diciendo, si cae en la calle porque el ayuntamiento tenía una zanja, yo no estoy diciendo que la zanja estuviera bien. Estoy diciendo que, hombre, pues a lo mejor sí que hay que indemnizarlo. Son cosas distintas y por eso, para más claridad, el expediente consta de dos informes. Sí, no, en relación con esos dos informes estamos de acuerdo. Lo que vemos es que se consigna en uno de los informes que las facturas cumplen con el reglamento de facturación. Lo que es la estructura de la factura, que es lo que piden nuestras bases de ejecución, es decir, no me refiero a todo el reglamento, sino el IVA, el concepto. Sí, en principio, las facturas, hasta donde yo puedo saber, porque hay que tener en cuenta que yo no, pues obviamente, no, o sea, desde un punto de vista formal, la factura es una factura correcta. Claro, se reconoce en el propio informe que se están facturando servicios. Estamos hablando del informe, ojo, de todo el que estamos hablando del informe, sí, se concluye con un reparo, ¿eh? Sí, no estamos hablando de que no, claro, estoy informando favorablemente. Nosotros, como ahí teníamos dudas y vemos que se están incumpliendo cuestiones esenciales. A ver, está la base imponible, está su IVA, está su número de facturación. La factura formalmente es una factura válida. Sí, pero faltan elementos esenciales como es la fecha de realización de los servicios que se imponen en el artículo 6.1. Faltan elementos más esenciales, falta crédito presupuestario. Bueno, sí, claro, quiero decir que ya yo no tengo mucho que decir. Yo ya es como... Ya no tengo mucho más que seguir a partir del hecho de que no hay crédito presupuestario y que ha hecho un reparo a todas esas facturas. Sí. No, pero digo, en relación con esas facturas, si no son correctas o no se adecúan al reglamento de facturación, entendemos que también debería constar en ese informe. Realmente la factura, formalmente, hasta donde yo puedo saber, es correcta. En el informe se dice que la factura de expedición no corresponde con las facturas de servicios, o sea, corresponde a una anualidad anterior. Pero formalmente es una factura válida, es una factura que va al juzgado y el juez dice esta es una factura válida y el ayuntamiento la tiene que pagar porque hizo el servicio. Eso es lo que estoy diciendo. No, vamos a ver. Entonces no... Yo creo que ya no cabe más debate. No, al final no se están consignando elementos esenciales de la factura, como es la fecha de la prestación de los servicios, y después, dentro de los elementos formales, como es la fecha de expedición de la factura, tampoco se está cumpliendo. ¿La fecha de expedición de la factura no viene en las facturas? Sí, pero no se está cumpliendo con los requisitos. Estoy hablando del análisis formal de la factura. Yo no puedo... Y la de la prestación de servicios, que tiene que estar, que es un elemento esencial de la factura, no está. Pero vamos a ver, yo ya he informado desfavorablemente esa factura, no sé qué más quiere. No, que simplemente, si no se cumple con el reglamento de facturación, a ver, que no se diga que se cumple. Desde un punto de vista formal, la factura cumple los elementos formales de una factura. La fecha de prestación de los servicios, ¿no? Creo que... A ver... En estas que están fuera de fecha de expedición... Eso forma parte de un informe desfavorable, es que no sé qué más quiere. El informe desfavorablemente más. No, que simplemente que se consignen aquellas cosas que no son correctas que se recojan en el informe.
Es lo que pedimos, simplemente que aquello que no es correcto y que no se adecúa en relación con el reglamento en elementos esenciales, como es el artículo 6.1, no voy a hacer, que se recoja. después de informar desfavorablemente la factura, no voy a hacer una tesis sobre la factura que yo No, he informado desfavorablemente. Sí, lo que no tiene Claro, tampoco sentido es que se diga que se cumple cuando no se cumple. Claro. No, pero es que ya informo desfavorablemente. Sí, pero es que se dice en el informe se dice que se cumple con el reglamento de facturación. Normalmente la factura tiene su número de serie, tiene su base imponible, tiene su IVA. No tiene el artículo 6.1i, que es uno de esos elementos esenciales que tiene que tener la factura. Yo con mi informe desfavorable estoy muy tranquilo. Nunca uno tuvo un problema por tener un informe desfavorable por no ser lo suficientemente desfavorable. Perfecto, no hay ningún problema. Bueno, rematado este debate, eu iba a facer a intervención tamén un pouco no sentido que dio o interventor. Aquí hai un reparo suspensivo no que di que finalizado de desconformidade ou con reparos, a intervención se manifesta en desacordo co fondo ou forma dos actos, documentos do expediente examinado, polo tanto, formula reparos por escrito. A lei nos permite continuar con este procedimento cunha memoria de alcaldía que fun a que leín antes sobre os 3 lotes e hai un segundo informe do interventor no que nos di claramente que podemos continuar con el porque existe unha providencia de alcaldía ou memoria explicativa, existe un comprobado conforme das facturas por parte dos concelleiros e que, ao non existir crédito adecuado, teríamos que derivar a competencia ao pleno. Eu teño moi claro que, coa independencia do seu criterio, tamén no propio informe de intervención di que o artículo 177 do Real Decreto Lei do 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Facendas Locais, establece que as obrigas de pagamento serán exigibles á Facenda local cando resulten da execución dos seus respectivos presupostos ou de sentencia firme. Mais tamén o que di que, non obstante, as normas orzamentarias e a xurisprudencia reiterada declaran a obriga da Administración de facer fronte ás obrigas adquiridas a marxen do procedimento legal coa fin de evitar un enriquecemento inxusto. Unha posibilidade que ademais está tamén recollida nas bases de execución do presuposto no municipal, concretamente na base 21.7. É dicir, nós mesmos nos dimos esta autoridade para poder facer este procedimento en estas condicións. En relación ao que decía das facturas das carpas de espectáculos, que son as que están generando máis debate, corresponden, como dixen antes, ás carpas de festas do Lacón, de Laro e máis caldixe e Cortegada. O resto corresponden a suministros de generadores de corriente, montajes de plataformas e demais no resto das festas que fixemos en Silleda. Se queren, podemos lle dar a relación completa de todas elas. Esta mañá falaba ca terenta alcaldesa, a eu mesma que lle dixei non fai falta, porque o que poñemos aquí como descripción non é a descripción en sí, sino que nos poñemos como, bueno, o que pon o propio suministrador no seu escrito, pero temos justificación de todas e cada unha delas. Alguna cuestión máis que incorporar? Sí, en relación, bueno, e se ha aclarado o tema do informe de intervención, o que vemos con este recoñecemento extrajudicial de créditos é que ven pois a por de manifesto a situación na que está o Concello, non? Na que ao final, despois deses gastos nos que se incurriron, nos que non había partidas orzamentarias, nas que se traen gastos do ano 2023 facturados no 2024 con conceptos pouco claros, como se decía, en relación con algunhas facturas e que non se corresponden polas explicacións que di a alcaldesa cos conceptos que se incluyen nesas facturas, pois ao final o que estamos vendo é que esa situación de solvencia económica, esa situación de bonanza e esa situación que se nos vendía dende o Concello, ao final vemos que non era tal, porque traemos facturas do mes de febreiro do ano pasado que teñen que vir agora a pagarse nesta ocasión. Incluso vemos facturas
que en algún dos casos foi pagada incluso no Concello de Cruces, curiosamente tamén pasou todos os filtros de intervención e tesorería e, sin embargo, ahora teñen que vir aquí despois de haberse pagado no Concello de Cruces e despois de haber tido que facer a devolución por parte da empresa desas cantidades polo Concello de Cruces. Como decimos, é moi sorprendente, sobre todo é moi sorprendente cando se presumía desa boa xestión o realizar eses gastos cando non había partidas orzamentarias. Como decimos, isto ao final o que demostra é que a situación, cando se nos di que había un superávit do ano 2023 ou un remanente de 70.000 euros e estamos pagando as facturas do 2023 por importe de 150.000 euros, pois está claro que ao final as contas non dan. Podémolas maquillar como queiramos, poden ustedes facer todos os artificios que queiran, pero a realidad é a que é. E seguramente, se houberan sido responsables, se houberan feito o que tiña que facer no ano 2023, pois non estaríamos falando do seguinte punto, do punto no que temos que vir a solicitar un préstamo para intentar cubrir obras que estaban xa planificadas no ano 2023. Isto é o que nos leva, hoxe, e esta situación, esta mala xestión por parte do Grupo Socialista é a que nos trae hoxe aquí e a que fai que teñamos que intentar endevedar novamente o Concello. Para nós, como decimos, esta situación ou este reconocemento extrajudicial de créditos por máis de 150.000 euros con facturas do mes de febreiro, do mes de marzo, do mes de abril, que como decimos, transcurreu máis dun ano na que os proveedores estaban esperando a cobrar esas facturas, pois nos trae a situación e moitas elas presentadas en fecha e forma tal como se figura nos seus registros de entrada. Por lo tanto, isto, como decimos, para nós non é de recibo. Nos vemos eivas, a pesar do que se nos di por parte de intervención en relación co contido esencial desas facturas, vemos tamén eivas en relación con esa agrupación de facturas que nos fai falar dun servicio e dunha contratación, e se ben é certo que estas facturas teñen que ser pagadas, entendemos que hai parte ou bloque destas facturas que se nos traen aquí que realmente non poden ser recoñecidas ni se pode levantar un reparo suspensivo porque non se cumple ca lei. E, polo tanto, o que non vamos a permitir tampouco é que esas contingencias fiscais que se derivan desas facturas ou deses beneficios económicos que pode ter esas empresas por esas contingencias fiscais ou retrasar esa fiscalidade, pois tampouco entendemos que sea unha situación equiparable ao resto de veciños que tuveron que estar esperando para cobrar esas facturas. Por lo tanto, nos o que pedimos é que realmente se reformule este recoñecemento extrajudicial de créditos en tanto non se solucionen estas eivas, que se aclare en relación con esa prestación de servicios si forma parte dun contrato único que se dividía en lotes e se realmente debe ser licitado tamén, porque entendemos que o reparo sería distinto, e ao final estamos vendo como o Consello de Contas, incluso en fechas recientes, pois xa advertiu dos problemas que estaba tendo este Concello en relación cas contratacións e con determinadas cuestións que ao final se reflicten nestes levantamentos de reparos suspensivos que ao final son causados única e exclusivamente polas decisións unilaterais do Grupo do Goberno, e agora se pretende que toda a corporación amparemos estes comportamentos para facer este levantamento de reparo. Por parte do BNG. Sí, a ver, este é un debate político, non xurídico. Nós non poñemos en cuestión o mecanismo nin a ferramenta que se está usando para pagar estas facturas. Efectivamente, son servicios prestados e hai que pagalos. A recomendación é pagalas porque as consecuencias de non facelo serían peores. Nós eso non o estamos poñendo en dúbida en ningún momento. Nós o que poñemos de manifesto sobre a mesa é o xogo que se fai traendo facturas de 2023 que non contaban con crédito, que é o que di o informe do interventor, non contaban con crédito presupostario. É dicir, gastaron máis do que podían. Estas facturas, se quixesen pagar en 2023, non poderían, porque non contaban con crédito presupostario, e teñenas que meter no ano 2024. Iso que significa que o remanente de tesorería que nos están presentando está
alterado, está edulcorado, está dopado, digamos. Sí, está inflado en 80.000 euros. E que pasaría se tiveramos un remanente negativo? Que no fondo é o que temos, se nos atemos a realidade, que teríamos que reducir gastos. Teríamos que reducir gastos inmediatamente para financiar esa diferencia. Xa digo, nós non estamos en contra dos recoñecementos extrajudiciais de crédito, existen, pódense facer, o que estamos poñendo de manifesto é que son facturas de 2023 que, salvo as do Concello, non contaban con un crédito específico para satisfacelas, co cal están gastando máis do que podían gastar. Ben, contesto ahora mismo, isto é un debate político, evidentemente, como todos os debates que se fan nesta sala. Mas tamén tens que entender que se un suministrador presenta as facturas no Concello no día 20 de febreiro, pois a culpa non é nosa. Porque se lle ten chamado un montón de veces para que presentara en tempo e forma e non as presentou. Segunda cuestión que te escoitei moi educadamente, por favor, escoítame. Segunda cuestión sobre isto. Aquí non hai ningún xogo, nin hai nada. É dicir, non facemos xogos políticos cos cartos dos outros. Eso non o facemos, nin o fixemos nunca. Se non estivesen entregadas no mes de xaneiro, formarían parte do primeiro lote. Non hai máis dúda que esa. Formarían parte do primeiro lote e as traeríamos exactamente igual. Sobre o tema dos remanentes, que diste que aumentaría os remanentes, pois evidentemente aí hai un problema de liquidez e o fai, e tamén aproveito para contestar o Partido Popular, fai menos dun mes todos víamos nos medios de comunicación esta noticia, que decía claramente: os concellos da zona sumaron máis de 8 millóns de euros en abonar. As razóns que daban para non poder abonar eses recursos non era unha falta de liquidez no orzamento, sino que era la tardanza en recibir subvenciones comprometidas, las aportaciones de outras administracións que temos que facer de maneira irregular, porque son competencias que nos corresponden, xunto con outros ingresos menores aos previstos, generan moitas dificultades aos provedores dos concellos. E continúa. O Ministerio de Facenda daba a coñecer os datos deste último período, donde a maioría cuantía das facturas no caixón estaban nos dos concellos de maior peso da comarca, na Estrada e en Lalín. En torno ao 40% destes pagos pendentes a provedores dos citados 8,17 millóns de euros que había en total corresponden á Estrada, en total 3.231.766, mentras que con Lalín contabilizou máis de un 30%, con 2.498.000. Siguen dando a relación de todos os concellos e os seus impagamentos. Nos vimos aquí para que nos recoñezades 150.000 euros en facturas que non pudemos pagar o ano pasado. A Estrada tivo que sacar un crédito para poder pagar 3 millóns de euros que non foron capaces de pagar o ano pasado. Lalín vende preparar agora unha modificación de crédito de 135.000 euros para pagar o servicio do SAF, de 104.000 euros para pagar os camiños rurales, de 8.000 euros para a Feira Deza e 34.000 euros para a electricidade. É dicir, esta é unha situación que temos todos os concellos. Non é que teñamos que pagar, é que nós non temos recursos moitas veces nos orzamentos porque nos deben cartos ou estamos asumindo competencias que non son propias. Por lo tanto, o Concello de Silleda está facendo unha xestión exemplar dos recursos públicos cando traemos este recoñecemento nada máis que 150.000 euros e outros concellos están levando créditos de 3 millóns de euros para gastos. Por lo tanto, eu creo e vos pido a todos que reflexionedes no voso voto, porque ao final esta sistemática para poder pagar estas facturas está recollida pola lei. Estamos amparados pola lei, os informes de intervención finales son de acordos ao que traíamos aquí ao pleno, de non pagalas, pois, que serán os máximos perjudicados, pois serán os provedores de Silleda, que se vos dades conta son a maior parte dos que veñen a este expediente. E nada máis, entonces, procedemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? O punto número 10 é o expediente de modificación de crédito. Ten a palabra a secretaria. Unha cuestión, antes de nada. Me din que tedes que ter apagados os vosos micrófonos porque as cámaras se moven en relación aos micrófonos que estén encendidos.
Sí, pero Ignacio, apagaches, porque o teu... Sí, vale, perfecto. Non, aquí é a mesma cámara, sí. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Economía, Facenda, Réximen Interior, Seguridade e Tráfico e Grandes Proxectos por 2 votos a favor do Grupo PSDG-PSOE e 3 abstencións do Grupo PP e un do Grupo BNG, ditaminou favorablemente a seguinte proposta de acordo. Aprobar o expediente de modificación de crédito número 21-2024, subexpediente 1-2024 de crédito extraordinario suplemento de crédito segundo o seguinte detalle. Amortizacións 13.143,88, xuros de préstamos 41.000, total 54.143,88 que se financiará con remanente para gastos xerais. Segundo, este acordo será obxecto de exposición pública durante o plazo de 15 días hábiles contado a partir da publicación do anuncio no Boletín Oficial da Provincia para que os interesados poidan examinar o expediente e presentar as alegacións que consideren oportunas. Terceiro, no suposto de que non se presenten reclamacións, considerarase definitivamente aprobada a modificación. E cuarto, a intervención. Logo de entrada en vigor do expediente de modificación, procederá a emitir os correspondentes RC de retención para cada un dos créditos que se conceden. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, seguindo co fío do anterior punto, pois estamos vendo como ao final estamos esgotando todos os poucos remanentes que quedaban. Cando se decía esta semana que quedaban 70.000 euros por parte da alcaldesa, ao final non se decía que eses 16.000 euros ou partes de 16.000 euros xa estaban consignados para outras cuestións e despois os que quedaban, que con isto esgótanse todos os remanentes que tiña o Concello, pois ao final van para amortización de préstamo e para pago de xuros deses préstamos. Por lo tanto, bueno, pois máis do mismo, temos que andar esgotando remanentes, temos que andar modificando partidas do plan de obras e servicios do Concello do máis provincia para facer pagos de facturas, o que ao final decae en detrimento dos servicios dos veciños e das obras que se facían normalmente todos os anos. E, polo tanto, pois, a constatación do estado financiero do noso Concello e que ven pois, causado pola xestión feita de despilfarro no ano anterior polo grupo de goberno, e eu creo que isto é a constatación e o que poden ver todos os veciños do caro que lle saliron as eleccións e a campaña do Partido Socialista a todos os veciños con estes gastos e cos gastos que se fixeron sin ter partidas presupuestarias e gastos que non estaban contemplados. Por lo tanto, esta empeza a ser a mellor constatación de canto lle costou a campaña do PSOE a todos os veciños de Silleda. Ten a palabra o Bloque. Non sei se, o sea, se tes que apagar o micrófono para que nos... Non, volvendo simplemente por facer un pequeno matiz o de antes, claro, se ti tes... Estamos xa no outro punto. Bueno, pois sigo con este. Se ti tes para gastar X e gastas X máis Y, vamos a ver que pasa se este ano a Carpas Deza se lle dá por facturar este ano e non o ano que ven. Senón, como pagan esas facturas? Vamos a ver se Carpas Deza sigue facturando ano vencido. Vamos a ver, sobre este tema, aquí o que vemos son as consecuencias con esta modificación de crédito que nos piden de que o Concello leve 2 anos sen aprobar un orzamento, que temos que estar constantemente facendo modificacións de crédito, aprobando modificacións. Que, por certo, se non nos equivocamos, con esta modificación de crédito o que fan deixar a cero é o saldo de remanentes de tesourería, que son os aforros acumulados de anos anteriores e que chegaron a ser de 1.600.000 euros en 2020. Con esta modificación acaban os remanentes, xa non temos máis remanentes para gastar. Mire, como xa indicamos máis arriba, o remanente de tesourería de 70.000 euros do que partimos e que agora estamos modificando é un saldo de dudosa creación, froito de trasladar gastos do 2023 a 2024. O que decimos é que están facendo trampas ao solitario e estes desaxustes e manobras van a acabar reventando en algún momento. O que lles decimos é que fan o seu traballo e presenten un presuposto, que é o que manda a lei que teñen que facer, e non andar traendo modificacións constantes de créditos. Esta modificación pon de manifesto o custo que ten para as arcas municipais os intereses dos préstamos.
Neste caso, o préstamo que se pediu para construir o novo concello, que foi de 1,1 millón de euros. Porque pedir préstamos non sae gratis, iso hai que sabelo, teñen que sabelo os veciños. Só este ano imos pagar por ese préstamo uns 200.000 euros sin intereses. E se se manteñen, mire, fixemos o cálculo, se se manteñen os tipos de intereses actuais, só do préstamo do concello hasta o seu vencemento no ano 2041 pagaríamos 1.600.000 euros de intereses, se se manteñen os tipos de interese actual, para unha débeda de 1,1 millón de euros. Manda negocio, para a banca. Porque decía hai unhas semanas o exalcalde Manuel Cuíño, que hoxe aquí nos acompaña, que o edificio do novo concello era unha obra íntegra dele e dela se facía responsable cargo, do que non se fai cargo e responsable é do seu financiamento, que imos estar pagando hasta o ano 2041, xa digo, con os intereses que a este ritmo poden alcanzar o 1.600.000 euros. Vostedes fan as obras a conta de hipotecar a futuras corporacións, 19 anos de hipoteca. Nos aquí facemos unha pregunta moi simple e moi clara, Paula, alcaldesa. Cando se cobren as subvencións pendentes das obras do novo concello e as outras subvencións pendentes, vai usar ese diñeiro para cancelar ese préstamo que ahora mesmo que debemos, a cantidade que debemos é superior a 1 millón de euros? Vanse facer responsables de pagar as súas obras antes de que acabe o mandato? Ou vai deixar esa carga de intereses? Recórdolle, só este ano 200.000 euros que van de intereses para a banca. Ou que van facer cando cobren a subvención? Nós temos claro que nós faríamos devolución anticipada e aforro de intereses. Díganos vostede que ten pensado facer. En relación á afirmación que fai o voceiro do Partido Popular de que a alcaldesa dixo que tiñamos disponibles 71.000 euros de remanentes, esa declaración se fixo no marco de explicar o resultado da liquidación do ano 2023. É dicir, que é un dado que é totalmente certo e se non ten que ter vostede ninguna dúda nin poñelo en solfa para nada. É un dato absolutamente certo que aparece reflexado na liquidación do ano 23. Frente á acusación que nos fai de que temos que imputar facturas ao máis provincia porque así non poder facer a modificación, eu xa yo teño explicado na xunta de voceiros, supoño que querrán que yo explique aquí tamén, para deixar en evidencia o que queren facer, que é un xogo político con nós para intentar contarlle a xente que estamos nunha situación económica malísima que non é certa. Nos o que fixemos é, para poder incorporar o Plan máis provincia, aquelas cofinanciacións de subvencións que temos pedido a Xunta de Galicia, entre elas o Parque del Aro, entre elas os asfaltados do polígono industrial, entre elas a mellora de todo o que son as ventanas dos centros sociais, pois temos incorporados eses cartos o Plan máis provincias, que antes non tiñamos pensado facelo, tiñamos pensado facer un gran parque aquí en Silleda, na iglesia, é dicir, vostedes, que a súa negativa a permitirnos no pleno pasado ter este crédito ponte, nos obligaron a isto, a ter que renunciar totalmente a dúas obras, os camiños escolares seguros e o parque da Bandei de Silleda, que teñan por seguridade que intentaremos por todos os medios volvelos a levar adiante. Cando fala vostede de gastos de campaña, eu me quedo moi sorprendida, porque gastos de campaña a que se refire vostede? Ofrecerlle servicios a xente? O darlle obras a xente? Se refire vostede que son gastos de campaña? Eu creo que está moi equivocado e non se pode ser tan torticeiro nos debates políticos, non se pode intentar engañar tanto a xente. Este concello ten un músculo financiero sen ningún tipo de problema. O único problema que temos é que non nos pagan o que nos deben, nin a Xunta nin o Estado. Nin a Xunta nin o Estado. Debatiremos máis polo miúdo no seguinte punto do orden do día. E con respecto ao bloque, xa é a segunda vez que escoitamos neste pleno que nos estamos puliendo os remanentes existentes no Concello. No pleno pasado xa nos dixeches que a ver onde gastábamos os cartos dos remanentes e demais, e que ahora non temos remanentes e que estamos gastando como se fora un gasto en algo que non é tangible. Eu vouche explicar. Os remanentes que gastamos nos últimos anos corresponden a todos os traballos que se fixeron na Escola de Cortegada, 188.000 euros, a compra da vivenda
da Bandeira, a plataforma do Sendeiro do Deza, fixemos tamén todo o que é os aumentos salariais que merecían os funcionarios. Temos feito obras unha maior dotación económica para a Escola de Música, obras no Mosteiro do Carboeiro. Estamos pagando con eses remanentes o que lle temos que pagar a Xunta de Galicia, que non nos corresponde pola Galiña Azul. Estamos pagando aí un incremento de casi 40.000 euros de electricidade de enerxía eléctrica, é dicir, que os remanentes que se gastan non se gastan en cousas que non son tangibles, son máis que tangibles. Cal é o problema que temos ahora mesmo? Que non esa bolsa de remanentes é certo que a usábamos para facer máis obras no ano seguinte, e este ano non o podemos facer porque nos faltan casi 2,5 millóns de euros por ingresar no ano 2023 que podíamos ter incorporado ao orzamento deste ano e nos permitirían facer ben todas as obras. Este Concello ten unha situación económica ahora mismo correctísima. Temos retido no orzamento todo o que son os gastos básicos e necesarios. O gasto da luz, o gasto do personal, o gasto do lixo. Temos todo retido. O que nos queda pendente para poder a tal son aquelas cuestiones extraordinarias que podamos ter máis recursos para poder facer máis obras, para poder facer máis axudas aos colectivos. É dicir, que estamos nunha boa situación. E estou un poquinho cansa de que vostedes fagan, non sei se podo chamarlle apología financiera co temas do préstamo destes gobernos. Eu recordo cando cheguei aquí no ano 2007 que fun a tesorería e abría caixós e caixós destes caixós grandes que sacabas para fora e había máis de 10 millóns de facturas sin pagar, máis de 10 millóns de facturas sin pagar, que teñamos préstamos de 2,5 millóns que xa dixen no anterior pleno que os alcaldes populares sacaron e que non sabemos para que se dedicaron, e a non nos culpabilizan e nos criminalizan por sacar un préstamo non de 1,5 millóns, sino, como decías antes, Xerardo, sino de 1,080.000 euros. Por este préstamo que tanto nos está descriminalizando, é un préstamo que ten unhas condicións que se sacaron por un concurso público, as mellores condicións que podíamos sacar para él, nos consta todos os anos facer un pagamento trimestral de 14.000 euros, nada máis. Entonces, son 59.706 euros que estamos pagando todos os anos. E nos intereses que vamos a pagar agora, esta amortización, estes euros de préstamo, non corresponden solamente a este préstamo, sino que corresponden ao préstamo que se pediu para facer esta casa, que é a casa de todos os illedenses, que alguén me diga que familia non pide un préstamo para facer a súa casa, que alguén mo diga, porque eu creo que todo o mundo pide un préstamo para facer a súa casa, pero que a maiores deso tamén corresponden os xuros e dos préstamos que todavía debemos dos gobernos anteriores populares. Entón, non nos criminalicedes con este préstamo porque nin afoga o Concello, ni vai a supoñer non sei, que vai a supoñer a ruína deste Concello. En ningún momento vai a ser así. Nos seguiremos traballando e facendo estas modificacións de crédito que volvo a repetir hoxe de casualidade cando estaba buscando os datos do que debían outros ayuntamientos, me atopo tamén con este titular que isto é unha cuestión moi habitual en todos os concellos da comarca. Modificacións de crédito para pagar intereses bancarios se fan habitualmente e non hai ningún tipo de problema. De feito, a oposición vota habitualmente a favor sobre eles. E alguna cuestión máis? Sí, varias cuestións. Bueno, por seguir un pouco orden, ou intentar seguir un pouco orden das cousas que foi dicindo, usted dinos que os 70.000 euros de remanentes era un dato certo. Bueno, un dato certo sobre o papel, porque, como se está poñendo de manifesto aquí, si teño 70.000 euros na cuenta, pero debo 150.000 de cousas que non paguei no ano anterior, pois ao final, evidentemente, eses remanentes non son certos. E cando usted salía dicindo que quedaban 70.000 euros de remanentes, o certo é que sabía parte que estaban comprometidos. Por lo tanto, parece ser que eses remanentes non eran tan certos como usted nos di, porque, como decimos, ao final estamos pagando 150.000 euros que veñen de exercicios anteriores que nin siquiera teñían esa partida para poder facelo.
volve outra vez a decirnos que a negativa do anterior préstamo que fai decaer obras e tal. Xa te dixemos, oiga, obras que nin siquiera de momento están subvencionadas, nin ten usted a subvención concedida. Por lo tanto, primeiro terá que conseguir a subvención, porque dixo que só as iba a facer se tiña esa subvención, e senón que non as podría facer. Por lo tanto, non nos poña a nos de responsables, porque eso está condicionado primeiro a que lle condicionen esas obras. E en segundo caso, en ningún caso é a nosa responsabilidade que ustedes houberan collido e houberan gastado máis cartos dos que podían o ano anterior. Esa é a realidade. Estamos pagando cousas do ano 2023 porque ustedes gastaron sin ter o crédito para eso. E esa é a súa responsabilidade. E se ustedes non poden seguir con ese ritmo de gasto, é a súa cuestión. Cando nos di pois que mentira eso dos gastos que se fixeron durante a campaña, home, eu creo que só temos que recordar como os equipos de bacheo estaban nas pistas de algunha parroquia pois unha hora antes de empezar os mítines do Partido Socialista. Pistas que, por certo, xa non tiñan ningún tipo de arreglo. Por lo tanto, esa é a realidade. Eses gastos que a nós parecenos ben que se gasten moitos cartos en amañar pistas, pero que eses cartos sirvan para algo, porque a maior parte desas pistas que se amañaron durante a campaña están totalmente destrozadas igual ou peor do que estaban antes. Foron cartos absolutamente tirados. Cartos de todos os veciños, de todos os impostos que pagan os veciños, que foron absolutamente tirados. Nos, no anterior pleno, fixemos preguntas e pedimos explicacións en relación con algunhas cuestións que quedaron para responderse neste pleno. De momento non se nos entregaron as respostas a esas preguntas en relación con determinados gastos que tamén supuseron un desembolso importante para o Concello. Por lo tanto, cando nos falamos deses gastos de campaña, é o que decimos. E cando ustedes presumen de obras e presumen de asfaltados, temos que recordarlle tamén que durante esa campaña tuveron que reasfaltarse treitos que levaban menos de 4 anos asfaltados. É dicir, díganos ustedes como pode ser eso posible. Alguén pideu responsabilidades ás empresas que fixeron eses asfaltados porque en menos de 4 anos teñamos xa outra vez levantados estas cuestións? Eu non teño ningún problema en que sigas falando, Ignacio, pero creo que nos temos que limitar a falar do punto que estamos falando, que se nos vamos a retrotraer a cuestións de fai 2 anos, pois podemos votar aquí unha semana falando. Non, estamos falando do ano anterior. E ti falaches exactamente desta cuestión, por lo tanto, estouche contestando o que ti falaches. Eu comprendo que isto non che guste que cho digamos, pero ao final, cando estás presumindo de músculo financiero, evidentemente non hai músculo financiero cando temos que estar recurrindo a préstamos ou intentar recurrir a préstamos para sacar adiante subvencións que xa sabíamos de antemán que teníamos que concedidas e que sabíamos que teníamos que facer esas aportacións. E, sin embargo, por unha decisión do Goberno, decideuse gastar eses cartos en outras partidas. Sorpréndenos que sigas dicindo que non sabes para que foron eses gastos dos préstamos ou simplemente que nos digas que parte van para asuros de créditos anteriores do Partido Popular, cando este goberno sempre lle vendeu aos veciños que xa non había deuda, que a deuda do Concello era deuda cero, co cual, se era deuda cero, é imposible que estemos pagando intereses de gobernos anteriores do PP. E, evidentemente, que non se cree nadie que se pagara préstamos sin saber a que se correspondían. E se se fixo, foi unha auténtica irresponsabilidade. Foi unha auténtica irresponsabilidade da que únicamente é responsable o Grupo Socialista. Eu estou convencido que todas esas cuestións, igual que se fixeron un préstamo para facer esta casa ao Concello, se pediron préstamos para facer outro tipo de obras. E o único que se fixo, cando se decía que se acababa coa deuda, era ir cumplindo os plazos que estaban previstos en relación con eses préstamos, única e exclusivamente. Mira, a situación económica, e xa veremos despois, reflexa a liquidación do ano 2023, na que queda patente sobre o papel que os dereitos que cobrou o Concello son inferiores ás obrigas que tiña, por 1.700.000 euros. Esa é a realidade. Esa é a realidade hoxe en día. E iso é o que motiva
toda esta circunstancia e que se foran esgotando todos os remanentes e que estemos, como decimos, facendo unha modificación de crédito unha vez máis, porque seguimos sin ter presupostos este ano, o cual nos parece tamén increíble e é unha boa mostra tamén da nefasta xestión que se está levando a cabo, porque non houve nin presupostos no ano 23 como debería de ser correcto, nin tampouco no ano 2024, sobre todo cando houve unhas variacións tan sustanciais en moitas partidas que atinxen a eses presupostos. Por lo tanto, estas situacións que vemos con continuas modificacións de créditos, con reconocimientos extrajudiciales de créditos, poñen de manifesto cal é a situación. E a situación é que nin siquiera con eses remanentes que tiñamos o ano pasado nos chega para pagar os gastos do 2023, sino que temos que recurrir á financiación que teria que vir para os gastos deste ano, do máis provincia, e de outras cuestións, e imputalos o ano 2024 e non o 2023. Bloque Nacionalista Galego? Sí, evidentemente que nos non podemos en dúbida que os aforros, os remanentes gastáronse en cousas para os veciños. Sí, o problema é cando recurrentemente os aforros, o problema que teñen é que se acaban, e cando ao funcionamento ordinario do Concello se paga con aforros, que pase cando os aforros se acaben? Con que se van pagar? Por iso ya estamos dicindo que presenten un presuposto para saber como se van financiar as cousas, porque os aforros acábanse, claro que se gastan en cousas boas, pero o resultado que temos agora é que queda cero, de 1.600.000. Nós aquí, por certo, que antes mencionaches que no anterior pleno ca nosa votación en contra o que fixemos foi paralizar 2 obras, pois é curioso, porque mira, unha semana despois xusto firmas un decreto no que ordenas continuar co expediente de contratación da obra que supostamente paramos. Pois parece ser que non era tan así a cousa. Nos aquí, por resumir, volver ao caso, o que estamos trasladando, debatendo se autorizamos trasladar o aforro que queda a partidas para pagar intereses e o principal do préstamo referido ao Concello. E ti dis, claro que para facer unha obra está ben que a xente se pida débeda, se endebede, tal, o que vos pedimos é responsabilidade. Facedes obras, pagadeas no vosso mandato. Pagadeas antes de 2027, comprometedevos a eso, que vos estamos dicindo, porque claro, está moi ben facer obras a 19 anos vista, hasta 2041, a como dos plazos. Claro que o mellor se sacaron ofertas, é claro que se colleu a mellor, o que pasa é que desa mellor oferta derívase que este ano, o sea, ten gracia que me digas que son 14.000 euros ano de... Porque precisamente son 14.000 euros trimestralmente que estamos pagando de amortización do principal. Este ano, cos tipos de interés que temos actualmente vixentes, que isto varía cada trimestre, casi 200.000 euros en intereses, 200.000 euros este ano, 180 o que ven, 170 o seguinte. Eso está consumindo saldo, está reducindo o saldo disponible para gastar en outras cousas. 200.000, 180, 170, son cartos que non temos. Entonces, non ten sentido que digas que o devolvemos en cómodos plazos de 14.000 euros o trimestre hasta 2041. Non, mentira, cos tipos de interés actual vamos pagar 1.600.000 euros de intereses. O sea, 1.600.000 euros máis 1 millón de deuda son 2.600.000 euros. Eso é unha suposición, porque non sabemos os intereses que vai haber. 2.600.000 euros que nos quedan así de deuda do Concello para futuros mandatos hasta 2041. Non é un pouco o que fixeron os anteriores gobernos? Sí, claro, porque está ben facer obras. O que decimos é, fáganse responsables e páguenlas antes de tempo, porque a situación dos tipos de interés hoxe non é a que era hai 2 anos. Actualmente estamos pagando cerca dun 4,4%. E iso, se vai a máis, que non vai facer fronte a iso? Insistimos, Paula, facemos unha pregunta moi directa. Que vas facer cas subvencións cando as cobres? Vas amortizar o crédito bancario que tes anticipadamente ou vas usar eso para xerar remanentes e seguir dándolle patada adiante ao orzamento? Ben, non me quedou moi claro se o Partido Popular vai a votar en favor ou en contra deste punto coa intervención que fixo. Perfecto. Non, porque recórdolle que no pleno de novembro do 23, unha situación similar, vostede dixo directamente, teño aquí a acta, en relación con este punto votarán a favor.
porque é unha necesidade que se creou polo Concello. Explica que o PP non está en contra de que se fan operacións de crédito que son necesarias porque moitas veces non chegan os recursos. Simplemente o dixo aquí, encima da mesa, porque, oye, non sei por que hai tanta aprensión agora para pagar esta modificación de crédito cando foi aprobada en no mes de novembro unha moi similar, para exactamente o mismo. Despois, vamos a ver, cando vostedes falan de que temos que ter os orzamentos, que sin orzamentos non podemos facer nada e que o problema de todo isto é que non temos orzamentos, que non temos cartos, porque a liquidación di que debemos cartos, que a liquidación di que temos máis obligas que reconhecementos. Eu solamente lles fago unha reflexión e lles vou decir o seguinte: ojalá que pudiéramos aprobar un orzamento no ano 23 e ojalá que pudiéramos aprobar un orzamento no ano 24 e o faríamos sin ningún tipo de problema se tiveramos un aumento de gastos adecuado ao que é a situación real deste Concello. Vostede di, a liquidación di que teñen máis gastado que o que ingresan. Pois eu lle pido a vostede, como responsable do Partido Popular en Silleda, que lle exixa a Xunta de Galicia que nos incremente o servicio, o importe que nos entrega para o SAF. O SAF en este Concello costa 880.000 euros e a Xunta de Galicia paga menos da mitad por el e temos que pagar nós. Tamén o convido a que lle pida a Xunta de Galicia que esa decisión unilateral que ten de que paguemos 70.000 euros por unha galiña azul cando eles anuncian gratuidade para os rapaces, que o fagan, que non lo ingresen, que nos fagan tamén a cesión do Centro Social ou do Centro de Saúde de Bandeira, ou que acollan os gastos todos de mantemento dos colexios públicos que temos aquí neste Concello. Non que se preocupe, porque se nos ingresan ao que realmente nos deben, non teríamos ningún tipo de problema para facer un orzamento cos gastos que temos en este momento. Non teríamos ningún tipo de problema. Polo tanto, nós o que estamos facendo en este momento é intentar ofrecerlle aos veciños e as veciñas os mellores servicios que podemos ofrecer, que os vamos aumentando ano tras ano, e sí que é certo que estamos traballando moito cas bolsas de recursos que nos están debendo os diferentes gobernos, pero é certo que estamos nunha situación que non é a máis aceitada. No ano 2022, por exemplo, que pon o interventor no seu informe do crédito que vamos a pedir, nos debían a esta administración pública 538.000 euros. Mais en do ano 2023 a 31 de decembro de 2023 nos debían máis de 2.241.000. Se eses cartos se hubieran entregado en tempo e forma a este Concello, teríamos remanentes por 2.241.000. Non é que teñamos o Concello afogado. Nos fixemos as cousas ben feitas, conseguimos subvencións e conseguimos pagalas cos cartos do propio Concello. O que non temos agora son remanentes porque non nos ingresaron no ano 2023. Por certo, 1,5 millón a Diputación de Pontevedra, que tiña sin ingresarnos todas as obras que fixemos dos asfaltados dos camiños públicos. Ou que tivemos que adiantarlle a Diputación de Pontevedra 180.000 euros para facer as obras das sendas de Toiriz. Fai 2 anos e ainda empezaron a facelas este ano. Ou por que non decilo tamén o Goberno de España que non nos ingresou os cartos da Rúa Progreso? Ou por que non decilo tamén que temos pagado, vostede decía ahora, como van pagar este crédito daqui do Concello? Cando teñamos remanentes que podemos empezar a amortizar, porque podemos facer amortizacións anticipadas, porque aquí en este Concello non nos falta porque nos ingresen 150.000 euros a Xunta de Galicia de esta casa, ou nos falta que nos ingresen 331.000 euros da Diputación de Pontevedra por esta casa. É dicir, non temos remanentes? Evidentemente, non nos podemos ter porque non nos teñen pagado. Pero no ano que ven, cando este ano nos paguen todos estes cartos, teremos remanentes o ano que ven. E voltaremos a estar nunha situación que nos permitirá facer máis obras e nos permitirá facer máis servicios. En este Concello temos 2 alternativas, evidentemente. Continuar traballando con isto ou subir as tasas, que é o que realmente tiñamos que estar facendo desde fai moitos anos. Porque lle recordo que as tasas de basura están congeladas desde o ano 2014. Non desde o ano 2021, desde o ano 2014. Se vostede a isto lle chama dar unha patada para arriba, unha patada ben larga foi, E que a auga de Silleda costa máis barata ahora que no ano 2017. Se a isto vostede chama dar patadas para arriba, ben largas foron as patadas. É dicir, nós estamos cun músculo financiero moi importante e despois no seguinte pleno, no seguinte debate, vámoslo comprobar que temos un músculo financiero moi forte e que temos que seguir traballando nesta liña. Evidentemente,
E eu vou dicindo aos veciños, en todas as parroquias as que vamos, eu estou dicindo aos veciños que este Concello necesita unha reformulación financiera, e a necesita, pero primeiro que nos paguen o que nos deben, porque nos deben moitos cartos por competencias impropias. E despois, cando falabas de que deixáramos, que vos decía antes, que deixáramos en executar 2 obras e que despois firmamos un convenio, un decreto, perdón, para iniciar as obras do Camiño Escolar Seguro. O Camiño Escolar Seguro tiñamos ata o día 1 de abril para poder iniciar a contratación, porque senón perderíamos toda a subvención, 440.000 euros. Eu vos lo expliquei na Xunta de Voceiros. Vos expliquei que en esta obra non solamente son os cartos que vamos a perder de que chegan de Europa, sino que tamén vamos a perder cartos que se adiantou o Concello. Nos pagamos unha consultora para que nos fixera toda a tramitación ante Europa desta subvención, 15.000 euros. Pagamos cunha axuda da Diputación de Pontevedra a redacción do proxecto de execución desa obra, que non son cartos que saíron do Concello, pero son cartos públicos. E vamos a ter que pagar agora unha revisión do proxecto. Por lo tanto, non se temos pagado cartos para facer esa obra. Entón, eu vou intentar, iniciei ese expediente de contratación con intención de ver se temos a sorte de que a Diputación de Pontevedra saque, como todos estes últimos anos, algún plan especial que nos permita cofinanciar a obra antes de ter que terla rematado o 30 de marzo. A renunciar sempre teño tempo, pero se pechabas a porta, sí que tirábamos a basura un montón de recursos que xa temos investidos a parte da axuda que nos iban a dar. Por eso se fixo, non se fixo por outra cousa. Nada máis, levamos un turno, 2 turnos, levamos xa 2 turnos, verdad? 2 turnos, verdad? Entón, nada, procedemos a votación. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Vale. Vou comunicar por aquí porque nos din que está funcionando o sistema ben, pero o non anunciar eu o voto que se fixo, pois non saben. Entón, son votos a favor do Partido Socialista e abstencións do Bloque Nacionalista Galego e abstencións do Partido Popular. Continuamos co seguinte punto de orden do día, que é o expediente número 513-2014 de suplemento de préstamo para aportación municipal de subvencións. Ten a palabra a secretaria. No está dictaminado, al no ir dictaminado, está dentro del orden del día, no está dictaminado y por lo tanto hay que votar por mayoría simple sin proceder el debate. Vale. Esqueci unha cuestión, este tema tamén falámoslo na Xunta de Voceiros e na última comisión, como non estaba a documentación preparada cando foi para poder para poder dictaminar na comisión informativa, temos que votar o dictamen aquí previamente para poder... Ángela, vamos a votar un momentiño. Temos que dictaminar... Mayoría simple, sin proceder el debate. Vale. Temos que votar por maioría simple se procede o debate sobre este punto, vale? Entonces, votos a... O debate, perdón. Dictaminar non podemos dictaminar. Sí, o debate, vale. Votas a favor? Todos os grupos votaron a favor. Entonces, procedemos ao debate, ten a palabra a secretaria. Sobra. Non está dictaminado, non entendemos. Vale, pois entonces, xa falo eu? Sí, vale. Ben, fago unha pequena intervención para falar deste acordo. É a segunda vez que traemos unha proposta deste tipo ao pleno. Tratase de solicitar facer un expediente de modificación de crédito para poder suplementar os orzamentos deste ano en 239.683,18 euros que corresponden á cofinanciación das obras da Plaza de Bandeira. Como decía, este debate se trouxo tamén ao pleno extraordinario anterior. En aquel momento se plantexaron por parte da oposición para denegar este acordo para votar en contra deste acordo se plantexaron 2 argumentos. O primeiro deses argumentos é que non había garantías de cobra da subvención europea da Rúa Progreso, que era sobre a que nos, de alguma maneira, apostábamos por este
por este préstamo. O certo que a salida do pleno anterior pois recibimos unha resolución favorable do Ministerio do Goberno de España, no, que nos decía que a obra estaba correctamente executada e que iban a facer xa a liquidación do ingreso destas obras. E agora, claro, pois, se preguntará moita xente que se temos os cartos xa por parte de Europa porque temos que recurrir a un préstamo. É moi fácil, este é un ingreso que chega neste ano 2024 dunha obra que corresponde a anos anteriores e, polo tanto, se vai a incorporar os remanentes deste ano e non poderemos usalo hasta o ano 2025 e, por esta razón, acollémonos a este crédito puente. Non é por non ter cartos, senón que simplemente é para suplementalos no orzamento. E antes, na intervención que facía o Partido Popular, falaba de que non tiñamos recursos, que sobre o papel non tiñamos recursos. Eu quero explicar aquí claramente que a forma, eu supoño que o propio concelleiro do Partido Popular se dará conta do seu error na intervención. Os concellos non necesitamos ter os cartos, podemos ter moitos cartos nas contas corrientes, pero que temos que telos postos no papel para poder facer uso deles. É dicir, calquera ayuntamento ten o seu orzamento, cos seus capítulos de inversións e, polo tanto, temos que ter os cartos incluídos no orzamento para poder usalos. De feito, cando se contratou a obra da Bandeira o ano pasado, o que fixemos foi reter no orzamento do ano 23 eses recursos, como se fixemos para reter a obra do PON 2030, retimos os cartos no orzamento, confiando en cobrar en ese mesmo ano os recursos do Ministerio de Medio Ambiente. Eses recursos non chegaron dentro do ano e, polo tanto, non pudemos incorporar os remanentes do ano 2024, o que nos dificulta neste momento a situación. Polo tanto, temos dúas opcións: incorporar os orzamentos do ano 2024, unha posición moi complicada porque nos obligaría a reducir partidas, como falamos antes, importantes para a ciudadanía, partidas, pois, por exemplo, non poderíamos pagar o que se debateu antes, as carpas das festas na súa totalidade, non poderíamos facer todos os traballos de bacheo que se fan anualmente todos os anos, non en período electoral, senón que se empezan a facer sempre no mes de abril e maio, por eso coincide un período electoral. De feito, estamos estes días empezando cos traballos de bacheo logo de ter conseguido a contratación de 10 persoas a través do Plan Concellos, que alguén nos acuse de facer bacheos no período electoral do ano anterior, pois terá que decir porque os facemos tamén este ano en esa mesma época. E tamén nos vai a obligar a non poder contratar a máis personal para o Servicio da Axuda no Fogar. Nos temos en este momento recursos para pagar o Servicio da Axuda no Fogar moi limitados. Fai falta en este momento contratar a máis persoas para continuar disminuindo a lista de espera dos usuarios de grado 3, que xa baixamos ata 8, pero seguimos tendo aí, e non nos permitiría utilizar recursos para poder facer cofinanciacións novas de subvencións. Por iso mesmo, tivemos que incorporar moitas delas o Plan Concellos. Eu son consciente que son subvencións que non están concedidas todavía, pero tamén son consciente que o Plan Concellos permite que no caso de que esas subvencións non nos cheguen por parte da Xunta de Galicia, reutilizalas para outras obras ou inversións. Por tanto, eses cartos nunca os perderíamos. E a segunda opción que temos para resolver este asunto é utilizar un mecanismo que nos permite a lei, que é unha operación a largo plazo de préstamo. Facendo unha operación a largo plazo de préstamo, a lei nos permite suplementar o orzamento. Polo tanto, suplementaríamos o orzamento deste ano en 235.000 euros para ampliálos para pagar a obra da Bandeira sen que sufran ninguna das outras partidas. É dicir, para que todo o mundo me entenda, isto é un crédito ponte para dispoñer no presuposto de recursos. Porque nós dispoñemos de recursos. O que non dispoñemos é no orzamento. É o que decíamos antes. Nós temos pagada a Rúa Progreso, e temos sin cobrar, nós temos pagado os asfaltados, nós tiñamos sin cobrar no ano 2023, a 31 de decembro, nós tiñamos pagado o Concello, tiñamos sin cobrar, e seguimos ofrecendo en todos estes anos máis servicios e máis obras, a pesar de ter sempre as taxas conxeladas. E ese músculo financiero
ao que me refería antes é que sempre nos permiteu traballar con cartos atrasados de outras administracións. Pero é certo que en este ano 2023 nos golpearon moi duro cos impagos. Un concello con noso orzamento non pode soportar un impago de máis de 2.241.000 euros. É imposible que seamos capaces de asumilo. E se leedes a fondo, o informe do interventor, o propio interventor di que se solamente tiveramos cobrado un 25% do que nos deben, non teríamos ningún tipo de necesidade de facer este procedimento de operación a largo plazo. Tamén, ese mesmo informe o que di é que temos capacidade para solicitar este préstamo, é dicir, non estamos facendo nada que non fora diferente. Nada, ten a palabra o Partido Popular para poder debatir sobre isto. Sí, bueno, nos ante todo, pois chámanos a atención que a alcaldesa reconozca a súa incapacidade para facer un presuposto neste ano 2024 e que incluso reconocer a incapacidade para facelo no ano 2023, cando teóricamente pois había remanentes máis que de sobra e non había ninguna dificultad. Non sabemos realmente a que se debía esa incapacidade para poder facelo ou a que se debe esa incapacidade para poder facelo ahora. É dicir, ao final, un presuposto é plasmar previsións de ingresos, previsións de gastos e adoptar as medidas correspondentes. Por lo tanto, extrañanos que se declare abertamente que é incapaz de facer un presuposto, non? Aquí vimos, ou vennos usted a contar, bueno, pois o tema dos retrasos nos pagos, determinadas cuestións que realmente pois ustedes confiaban en cobrar no 2023, pero claro, que non lle conta aos veciños é que usted para cobrar unha obra primeiro ten que estar justificada. Dificilmente podía contar en cobrar unha obra como a da calle Progreso no ano 2023 cando non a tuvo justificada hasta fai uns días. E o mellor, eses retrasos que tuvo esa obra que tiña que estar acabada en decembro e que se alargou hasta xuño, o mellor, pois eses 4 meses ou 5 meses que se alargou e no que ustedes non quixeron facer nada, nin quixeron apurar a empresa, pois mira, o mellor hubiera entrado en noviembre se hubiera justificado no seu momento. Esa é a realidade. Ao final, o que estamos falando é dunha mala xestión, dunha nefasta xestión. E non pode usted pretender cobrar cousas ou decir que as administracións lle deben cantidades cando nin siquiera ten justificadas. Que ten subvencións reconocidas? Sí, pois hai que justificalas. E a veces cumpren os requisitos e a veces non se cumplen. E a veces hai cuestións que están ben e non, e a veces decaen parte das subvencións ou decaen na súa totalidade. Por lo tanto, o primeiro que tiña que haber feito para poder cobrar no ano 2023 era haber apurado a empresa para poder acabar a obra en tempo, haber apurado para justificar a obra e que así pois ya pudieran pagar, pero como decimos, esa obra ni siquiera estuvo justificada hasta o ano 2024. Por lo tanto, esta é a situación. Estiveron inmersos noutras leas, noutras preocupacións, están a outras historias e ao final o que vemos é que se descoidan estas situacións e que nas pagan son os veciños, non? Está usted falando tamén, ou falou de servicios cofinanciados. A min gustaríame saber, primeiro, agora que nos intenta culpar a nós da situación do SAF, entendemos que o que está facendo é unha emenda a totalidade da xestión do SAF hasta a súa toma de posesión. Porque recórdolle que no exercicio pasado había remanentes, había capacidade financiera máis que suficiente e, sin embargo, non se atendían as necesidades do SAF e sobre todo das persoas con grado 3, a pesar de que o pedimos en reiteradas ocasións. E, por certo, gustaríame tamén que usted diga cal é a parte que ten que poñer o Estado para sufragar este servicio e cal é a parte que está poñendo o Estado en realidad en relación ca Xunta de Galicia, porque sempre fala a Xunta de Galicia pero nunca fala do Estado, por lo cual pois a nós parecenos moi ben que usted por fin intente facer as cousas adecuadamente en relación con este servicio, cubrir os grados 3 que nos lle pedimos en reiteradas ocasións, pero realmente vemos que
parece que isto solo surde agora cando non ten recursos para poder facelo e para intentar victimizarse e botarlle a culpa aos demais, non? Di usted que lle parece curioso o tema dos bacheos, que estemos en contra ou tal, non? Nós non estamos en contra dos bacheos. E cando estábamos acusando de que eses bacheos foron feitos con un ánimo electoralista, volvo a repetir, e así se denunciou públicamente. Houve parroquias nas que unha hora antes de facerse o mitin do PSOE, estaban os equipos traballando para ter o acceso ao teleclub. Pasou na parroquia de Chapa. Pero como nesto, e moitas outras cuestións. E usted, que di que lle parece moi ben, e a min, a verdad, que me parece moi ben que se bache, que se teñan en bo estado e tal, voulle a pedir, xa que non era unha cuestión electoral, nin era unha cuestión pois de propaganda do grupo de goberno que utilizou recursos o seu antoso e de forma partidista, o que quero ver este ano, no mes de maio, vais a facer exactamente as mesmas datas. Quero ver que no mes de maio os grupos de traballo e de bacheo estén traballando pola mañán e pola tarde. Supoño que este ano tamén terá os grupos de bacheo traballando todas as tardes, como estuveron o ano pasado. Vamos, non esperamos menos. Non esperamos menos de que se faga, porque parece ser que esa é a maneira de facer as cousas. Curiosamente, na liquidación tampouco parecen pago de horas extraordinarias. Bueno, eso é cousas que vemos na liquidación, pero que xa falaremos posteriormente. Por lo tanto, mire, sí que houbo un uso partidista, sí que houbo un despilfarro de recursos públicos que son os que nos traen a esta situación. E ao final o que estamos vendo é que a situación na que estamos inmersos ahora mismo é unha situación estrutural do Concello, na que hai gastos disparados, nas que vemos que realmente non se cubren os gastos ordinarios e ao final tense que vir tirando, ou túvose que vir tirando dos remanentes hasta esgotalos totalmente. Por lo tanto, o que lle pedimos é que faga dunha vez por todas un presuposto por ano 2024, que é o que ten que facer. Eso é o que ten que facer. E se non diga aos veciños que non é capaz de exercer as súas labores, porque parece-nos absolutamente increíble que se nos diga que non se pode facer caso. Por lo tanto, nos, como decimos, estamos falando dunha situación estrutural, dunha situación na que, bueno, pois realmente isto non se mantén na situación como está agora mesmo e, por lo tanto, nos non estamos conformes con este préstamo. Esta é a situación. Esperemos que a axuda que ten desde a bancada e que lle vai chegando cousas, pois que lle axude a sacar adiante este debate. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Ben, volvemos a traer este crédito, volven a traer este crédito a ver se nos convence. He visto todo este debate de alardeo de que está unha situación económica moi boa e que non vai supoñer a ruína deste Concello. Eu pregúntome en que quedamos. Precisa o Concello estes cartos ou non nos precisa? Porque recordamos que tan só fai 2 semanas, no anterior pleno, presentouse aquí tamén para aprobación un préstamo por 200.000 euros máis do que se quere aprobar hoxe, que serían 239.000, se non me equivoco. E, ademais, díxonos que se non se aprobaba que o Concello paralizábase completamente. Nós non lle aprobamos. Despois, menos dunha hora despois de sair deste pleno, convocou aos veciños a través dun bando para criticar o BNG, porque todo era culpa do BNG e ibas a ruína este Concello. Nese momento o Concello non podía facer fronte aos gastos, pero a semana seguinte xa cambiou o argumentario e fixo unha campaña publicitaria para volver a informar outra vez de novo os veciños que teñen que ter a cabeza totalmente loca entre unha cousa e outra, para informar de que iban a existir todo tipo de axudas e que incluso, como dixamos anteriormente, o proxecto dos camiños escolares seguía adiante. Entonces, volvo a preguntar, facían ou non facían falta eses 200.000 euros a maiores que nos pedían nese crédito? A pregunta xa se responde só, non facían falta. E iso é o que lle forramos aos veciños ao dicir que non no anterior préstamo. Agora vimos con outro. Creo que o mínimo que se debería facer agora que ven este préstamo aquí é ser claro este goberno e asumir a súa responsabilidade. E si, falle moita risa, pero a mala xestión tráenos a isto. E claro,
ahora mismo nos queren que lle autoricemos un crédito a longo prazo. Vale, e por que non nos detallan máis características dese crédito? Porque non sabemos o que é a longo prazo, poden ser 2 anos, poden ser 10. Que tipo de amortización ten? Temos que dicir que non é o mismo que teña unha amortización en 3 anos, que se pode facer dentro deste mandato, que teña unha amortización a 10 anos, podemos dicir, que eu teñan que pagar as futuras corporacións. Volvémonos a repetir, estamos hipotecando o Concello e as futuras corporacións. Porque recórdolle que hai un préstamo hasta 2041. Queda moi ben facer obras, queda moi ben inaugurar obras, pero hai nos que pagar os que veñen detrás. E tamén nos preguntamos, ten carencia? Porque non sería o mismo un crédito con 2 anos de carencia ou que non tuvera ninguna. Entón, claro, pídennos, en resumen, un cheque en branco, é dicir, unha forma de hipotecar a este Concello. E creemos que é o propio Pleno que teria que definir criterios antes de tomar unha decisión, porque o único que se nos di nesta proposta que se nos trae o Pleno é que será amortizado en canto existan remanentes disponibles. Agora mesmo non hai remanentes disponibles, con todos os intereses que temos e todo, haberá remanentes, non o sabemos. E sabemos tamén se os remanentes, no caso de que os houbera, dan para amortizar o crédito e os intereses. Porque asumir un crédito tamén implica que vai ter uns custes a maiores para as arcas en forma de intereses. E sexamos francos, o único que está obrigada a amortizar o crédito son as condicións que lle sexan establecidas entre vostede e máis as entidades bancarias. Iso é o único que temos claro. Entonces, como a información é bastante escasa pola parte do Goberno, vostede mesma dixo na documentación que nos pasou que no momento en que a obra foi licitada sí que existían cartos para facer fronte ao pago da mesma. Entonces, que pasou despois? A realidade é que nese momento había cartos para facerlle fronte a esta obra. Claro, de non ser así, non se podería ter licitado porque sería nula. E se o sabía, onde están? Desapareceron. Ese crédito tería que estar retido para pagar esta obra. Que foi feito? Que foi utilizado ese crédito para pagar outros gastos. Esa é a realidade, non? Estamos falando dunha licitación que xa se levou a cabo antes do 31 de decembro do 2023, é dicir, que xa partimos da premisa de que o uso dos remanentes do propio 2023 non era posible, porque xa sabíamos que non iba a haber. Entón, non se pode financiar unha obra con remanentes futuros, porque non sabemos se estes van ser ou positivos ou negativos. Entón, creemos que podemos aquí expoñer, podemos pasarnos 10 minutos falando de se isto é para pagar isto ou outro. Non, é para pagar unha obra. E creo que calquer veciño ou veciña de Silleda entende moi ben cal é isto que pasou aquí. Que pasa? Que o ano pasado, sí, había remanentes. O ano pasado tamén era ano electoral. Entón, gastouse máis do que debía. Traigo as palabras de Xerardo que dixo con anterioridade, gastaron máis e sen pedir autorización ao Pleno, máis do que podían gastar. E claro, deses polvos, temos estos lodos. Entón, nós o que lle pedimos é que utilicen o principio da prudencia, porque por querer sair indemnes de todo este show que montaron aquí e que traen aquí e que falan cos veciños e a culpa é do BNG e agora mesmo non hai culpables, nós non os somos, todo este lío, vostedes son os únicos responsables que intentan enganar aos veciños e veciñas e destes problemas poden sair máis derivados. E intentan botarnos as culpas a nós. E por botarnos as culpas a nós, home, poden o facer, poden salir ahora mismo, salir do Pleno e dicirle a todos os veciños que a culpa é do BNG e que este Concello se vai á ruína. Pero os datos de intervención son os que son, e nós son os que miramos, e os orzamentarios tamén son os que son, e os que levan gobernando aquí son vostedes, que levan 17 anos, non nós que acabamos de chegar. Eu non sei onde vostede interpretou as miñas palabras como incapacidade para facer o novo orzamento no ano 2024. Eu que digo que somos incapaces, este Concello e todos os concellos de Galicia, de facer que se nos pague o que se nos debe por parte da Xunta de Galicia e do Estado de España. Somos incapaces. É unha queixa generalizada por parte de todos os alcaldes e alcaldesas de que o Fondo de Cooperación Local da Xunta de Galicia está congelado desde fai moitísimos anos, que o SAF é injusto o seu pagamento. De feito, antes recordaba eu que o alcalde de Lalín tivo que facer unha modificación de 135.000 euros para pagar o servicio do SAF municipal de Lalín.
Eso que digo que somos incapaces de facer. Evidentemente, se as administracións superiores nos afogan, acabaremos facendo un orzamento que é o que vostede lle gustaría que fixéramos, subindo as tasas ás familias, porque vostede o que quere precisamente é que nós teñamos que vernos abocado a facer un orzamento subindo as tasas ás familias porque non ten vostede a capacidade, tamén é incapaz de exixirlle a Xunta de Galicia que nos pague o que nos debe. Cando fala de por que me queixo de que a Xunta non paga, eu non falo solamente da Xunta de Galicia, que a mí non me doe ningún tipo de prendas de recriminarlle a quen lle deba un solo euro a este Concello, pero que nos ten que ingresar os cartos polo SAF aquí a Xunta de Galicia. Logo é un problema entre as dúas administracións de que lle ingresen a Xunta ou non lle ingresen, pero a nós que nos fai un ingreso é a Xunta de Galicia. E máis, se ríe vostede, tamén a Diputación de Pontevedra, por un servicio de SAF básico que non somos capaces de asumir, porque temos que emplealo no SAF ordinario. Entón, polo tanto, eu o que lle digo é que tanto debate, sempre co tema de que non fomos capaces de cobrar no ano 23 a obra na Rúa Progreso porque realmente non estaba ben xustificada. Eu creo que xa levamos moitos anos aquí, calquera dos dous, para saber que cando tens que xustificar unha subvención, ti remites a documentación, che fan o requerimento correcto e hasta que che volvan a remitir outro requerimento a aprobación definitiva, ti estás á espera. E foi o que fixemos nós, esperar casi 9 meses a que o Goberno de España nos mandara un último requerimento. E volo comentei no último pleno, volo comentei na Xunta de Voceiros e o falamos máis dunha vez, que a fai unhos meses reactivamos tras unha chamada telefónica directamente ao Ministerio a resolución desa subvención. Non foi que non houbera problemas ca justificación, senón que o propio Ministerio non nos mandaba os requerimentos que exigían. Entón, así, fago unha reflexión xa, así un pouco de broma. A verdade, Ignacio, creo que basta aburrir un pouco cando rematemos co todo o debate da Rúa Progreso, porque a verdade é que mira que levamos tempo con ela dándolle voltas, non sei. Eu vou ser moi franca, nós non precisamos cartos ahora mismo. Nós temos liquidez para pagar a obra de Bandeira 5 veces máis. O sea, temos cartos para pagar a 5 veces. O que non temos é incluído no orzamento, que é o que creo que non somos capaces de explicar ben. É dicir, nós temos un orzamento este ano o que non ten 230.000 euros para pagar esa obra. O ano pasado, para poder sacar a contratación, evidentemente tiñamos que ter os cartos, estaban os cartos retidos. E eu vou ler o que pon directamente o interventor. Aquí di, no momento da adxudicación no ano 2023 existía crédito para toda a obra, existindo financiación para aportación municipal. Non obstante, no ano 2024, procedendo a incorporación de remanentes, non existía remanente de tesorería para aportación municipal, polo que solamente se incorporaron os créditos con financiación externos. Polo tanto, esta obra deberá financiarse coa aportación municipal con créditos do ano 2024, ben mediante transferencia ou ben mediante un suplemento de crédito, ya que non existe crédito suficiente na bolsa de vinculación. A opción de transferencia, polo seu importe, non é viable, xa que non existe crédito disponible nas aplicacións de gasto corrente da mesma área que alcancen dito importe. Isto pon o interventor. E nos, como estou un pouco cansa de que nos digades de que estamos arruinados, de que, bueno, antes desto vou a contar outra cousa. Antes decía Serea que, claro, que nos presentamos un orzamento antes con 200 e pico mil euros a maiores para este préstamo. Evidentemente, vos no último pleno tiñedes dos argumentos. O primeiro, que non había garantías de que cobramos a Rúa Progreso, e o segundo, argumentábades que a Rúa dos Camiñeiros Escolares Seguros non vos parecía que fora a que máis reclamaba a xente de Galicia. Eu recordo a Xerardo facendo a intervención dicindo, se sales a Rúa e preguntas que calles son importantes, vanche dicir a María Colmeiro, a Rúa Venezuela, pero ninguén che vai a dicir a Rúa Forcarei. Eso escoitámoslo aquí en este pleno. Por lo tanto, vos tiñades como segundo argumento para non votarnos a favor o tema de que a Rúa Forcarei non vos parecía que fora máis aceitada, que preferíades deixar eses cartos para os remanentes do ano que ven. Asumimos esa tesis,
Asumimos esa tesis e retirámoslo do orzamento. Evidentemente, fun falar cos veciños, porque é a miña obligación. Porque eu falei con eles antes do debate aquí e dixenlles que íbamos a facer esa obra. E funlle a pedir disculpas para dicirlle que non estaba segura de se íbamos a poder facer ou non. Ali había xente moi vinculada a vos, escoitou perfectamente a intervención. Como lles dixe claramente que non nos sacáramos adiante, pero que iba a intentar por todos os medios volver a sacalo. Foi o que lle dixen. E tiñas ali xente moi cercana a vos que escoitou perfectamente a intervención. Despois, cando falades de que primeiro dixemos que non íbamos a ter axudas e que despois anunciamos a bom platillo que tiñamos todo tipo de axudas, eu na xunta de voceiros tamén vos dixen: nós temos garantido para este orzamento do 24, e volvín a repetir hoxe aquí, todos os créditos que nos fan falta obligatoriamente para acabar o ano. Estos son os que dixen antes: a luz, a basura, os salarios dos traballadores, as subvencións a colectivos. Temos incluso partidas tamén retidas para tema de iluminación, como vos dixen antes, para os bombeos. Todo o que temos que pagarlle a sille da luz. Temos todo eso retido, podemos acabar o ano sen ningún tipo de problema. O que nos pasa é que se ahora mismo non votades a favor desto e nos esta cantidad temos que incorporar ao orzamento, o que vamos a facer é minorar o resto das partidas que quedan disponibles. Cales son? As partidas que temos para a cultura, pois porque fai falta un generador, fai falta unha carpa, fai falta facer un desbroce especial nas cataratas, fai falta facer un desbroce especial na mámoa de Abades, fai falta facer un arreglo urgente porque se nos desmorona un muro de pedra en unha parroquia, fai falta para ese tipo de cuestións, é para o que necesitamos. Os colectivos teñen moi claro que teñen os recursos e retidos no orzamento. O que vos estamos dicindo é: permitídenos suplementar este orzamento con estes 235.000 euros para que non sufran estas pequenas partidas que quedan aí. He dito isto. Eu estou cansa de escoitar que estamos arruinados, que non temos un duro, que se non temos remanentes, que non íbamos a poder facer obras. Eu trouxen hoxe aquí os certificados de saldo de todas as contas corrientes. Moitas delas veñen con día anterior, porque podemos sacar de onte, pero moitas tamén son do día de hoxe. Aquí tedes. Certificado de saldo no Banco Santander, 27.000 euros. Certificado de saldo no CaixaBank, 22.494. Certificado de saldo no BBVA, 493.699,31. Certificado bancario de Abanca, 593.232,81. Pendente de ingresar entre o día 5 e o día 6 o que son as participacións de tributos do Estado, 177.410. En este momento, o Concello de Silleda ten as súas contas ahora mismo 1.264.342,12 euros. Volvo a repetilo. Temos nas contas do Concello, a día de hoxe, 1.264.342,12 euros. Non nos temos no papel. E o que vos estamos pedindo é que nos permitades meter unha parte destes cartos no papel. E a única fórmula que nos permite a lei é facendo un suplemento de crédito a través dun préstamo a largo plazo. E cando falamos dun préstamo a longo plazo se pode generar moitas dúbidas porque non tes as condicións deste préstamo, pero que en este acordo ven con claridade que adoptamos o compromiso de proceder á amortización anticipada de deuda por importe de 239.000 con cargo ao remanente de tesorería da primeira liquidación a que sexa posible. No ano 2025, que a primeira liquidación, teremos os remanentes de toda esta calle, que son casi 700.000 euros, dos que de aí nos quedarán para outras cousas e nos quedará para pagar esta obra, para pagar este crédito. Se ahora mismo non o facedes, non nos botades unha man para apoiar isto, o que nos vamos a ver abocados é a retirarlle servicios e recursos aos cidadáns. Non poderemos contratar a máis personal do SAF e tampouco poderemos seguir facendo cofinanciación
condicións, senón son con a axuda da Diputación de Pontevedra. Eu vos chamo a todos a reflexión, vos chamo a todos, isto non é un problema político, este é un problema de necesidade puntual en este momento para salvaguardar a obra da bandeira e para salvaguardar o resto dos traballos que vos a facer. Vos chamo o consenso, vos chamo a meditar sobre este asunto e a intentar que este voto nos poda permitir salvar este bache no que estamos metidos en este momento. Non é un bache de liquidez económica, como acabo de demostrar, senón que é un bache de liquidez no orzamento. Ojalá que o ano que ven Ignacio e a Xunta de Galicia con o novo goberno decida desconxelar o fondo de cooperación local. Oxalá que o presidente con o novo equipo que ten de goberno decida tamén botar man dun problema moi grande que temos co SAF todos os concellos. Me consta que a FEGAMP está traballando nesa liña tamén para conseguilo. Creo que este é un traballo que temos que facer entre todas e todos, porque ao final quen sufre son as persoas maiores. E cando falabas de que parecía que estamos facendo unha emenda a totalidade do SAF, che teño que decir que non rotundamente. Estamos asumindo con moita valentía a municipalización dun servicio que na práctica totalidade dos concellos de Galicia está externalizado. Nos facémolo con recursos propios, cas dificultades que supón eso a contratación de personal pola falta de rapidez na gestión das tramitacións de contratos, pero tamén é certo que non sempre pasa o mismo, non sempre temos a 15 persoas na lista de espera como tiñamos hasta fai unhas semanas. Había momentos de todo este período que non tiñamos a ningún en espera no grado 3. Sí que é certo que tivemos moitos grados 2 en espera todo o tempo, pero non é certo que tivéramos tantos como temos en este momento. Entonces, sí que non creo que sea unha emenda a totalidade do feito este momento. Eu casi o calificaría de outra maneira, que é, pois, que fomos capaces de chegar a un entendemento tanto cas traballadoras cas auxiliares sociosanitarias como cas familias para que entendan que o asentismo laboral genera moitísimos problemas na gestión deste servicio e que esperamos que a partir de agora que as medidas que se están adoptando e que se van a adoptar máis para mellorar das súas condicións, pois ese nivel de absentismo se reduzca e seamos capaces de atender con 33 personas a 68 familias. E outro día que as familias lles decía que eran afortunados, que eran moi afortunados, porque estamos gastando 880.000 euros en 68 familias deste concello. Ojalá que tiveramos máis cartos e poderas chegar a máis familias que lle fai moita falta. Pero sí que é certo que se a Xunta de Galicia nos tivera ingresado o que nos ten que ingresar por este servicio, seguramente non teríamos necesidade ninguna de subir ninguna taxa. Hai un exemplo moi claro, ainda que é un pouco estrano, pero é así. Se a nos ingresaran os cartos que nos costa o noso SAF, nos poderíamos estar ofrecendo o servicio de basura gratuita a todo o Concello de Silleda. Nada máis. Mais intervencións? Sí. Bueno, por ver un poquinho que orden que iniciaches. O da incapacidade para facer os presupostos tanto no 23 como no 24 non foi cousa miña, senón que foi o que dixeches ti. O sea, ao final facer un presuposto pode facer, non teño ningún interés en que se suban hasta aos veciños, pero temos que saber tamén a que nos levou as políticas dos últimos anos do goberno socialista e se esas políticas obrigan a subir esas tasas. Eu entendo que se poden facer de outra maneira sin ter que subir esas tasas, pero en calquer caso non debería ser nada excepcional que un goberno fixese un presuposto, sino que é o normal e debería estar aprobado en decembro. Normalmente traese sempre en xaneiro, por asustes e por demais, pero non o que lle pedimos é que faga simplemente o seu traballo, que faga un presuposto e que nos diga cal é a situación do Concello, non? Porque ao final estamos dicindo unha cousa e dinos a contraria ao mesmo tempo. Ao final, usted intenta botar valores fora cando di que non lle chegaron os cartos, porque ao final, pois, as instancias supramunicipais ou instancias superiores, pois, mandan un requerimento e hai que esperar a que eles volvan a mandar outro requerimento. E por outro, dinos que ustedes chamaron en diciembre e reactivaron a petición ou activaron ese requerimento. É dicir, igual que o fixeron en diciembre, podrían haber feito moitos meses antes e ao mellor estábamos falando de outra cousa. E volvemos ao mismo. Si a obra se acabase en decembro
do ano 2022, se non me equivoco, pois o mellor houberase feito a justificación e estaría xa no ano 2023. Non se fixo. Permiteuse unha demora na obra de máis de 6 meses? Permiteuse. Cando chegou a hora de justificar, non se fixo nada para agilizar os requerimentos como di usted que fixo despois. É dicir, se se hubiera feito algo, está claro que podría haberse agilizado. Pois toda esa responsabilidade non é nin do Bloque Nacionalista Galego, nin nosa que non estábamos nesas funcións de goberno. Esa única responsabilidade correspóndelle ao grupo de goberno. O grupo que está entonces e o que está ahora. É dicir, esa é a realidade, porque ustedes eran todos concelleiros dese grupo. Por lo tanto, non nos veña a contar unha cousa e inmediatamente a contraria, porque claro, isto ao final convértese nun absurdo, non? Eu sei que usted ten medo que eu me aburra cando se remate o tema da Rúa Progreso. Por desgracia, non nos dá tempo de aburrirnos, porque ao final da Rúa Progreso ven outra máis, e outra máis, e outra máis, e isto é unha constante no Concello de Silleda, non? O tema das contratacións, os temas dos cambalaches estes nas contratacións, pois é unha constante que nos teñen ustedes acostumbrados, por cual ojalá me aburra, pero dá unha sensación polo que estamos vendo, porque aquí ao final é todo o mismo e entra un e sale outro, ao final pois estamos todos ante o mismo e a roda sigue xirando exactamente igual. Hai determinadas cousas en relación co SAF que sí que que usted nos veña a decir estas cuestións, pois sí que me parece máis grave, non? Eu sei que usted segue insistindo co tema da Xunta. Eu volvo a preguntar cal é a parte que pon o Estado e cal lle correspondería poñer por lei en relación co SAF, pero o certo é que nos anteriores anos, cando estuvemos pedindo recurrentemente que polo menos se cubriran os grados 3 en relación con este servicio, habendo recursos, habendo remanentes, nunca se quixeron cubrir. E non é certo que estuveran todos os grados 3 atendidos en algún momento. Sempre houve grados 3 en lista de espera. Sempre. Sempre. E o problema que temos, pode ser certo que non haxa traballadoras, que non haxa xente disposta a traballar, pero que as veña a culpar do absentismo, como se fora un absentismo forzado por esas traballadoras, porque o que está dicindo sempre, está falando dun absentismo do que parece que é responsable e que as novas cousas que usted lle prometeu, ese absentismo vais a rematar, queremos entender que isto non é certo. Que isto non é certo. Que pasa? O que non pode ser é que, primeiro, as condicións do servicio sean as que son e, sobre todo, a nivel de coordinación, os problemas que está habendo. E despois, que moitas das baixas son por unha sobrecarga de traballo. E vemos que cando incluso se consigue que determinadas persoas se inclúan na bolsa, xente que está traballando noutros concellos prefiere ter que desplazarse e ir a traballar a outros concellos porque lle sale máis rentable que traballar aquí. Por qué? Porque cales son as condicións aquí? Pois moita xente que estaba no servicio e que deixou de prestar o seu traballo nese servicio era pois porque simplemente tiña unhas horas. Mira, Ignacio, vouche propoñer, se queréis, facemos un día un monográfico sobre o SAF, porque creo que é moi importante, pero que estamos debatindo un préstamo e estamos índonos por los cerros de Úbeda. Eu creo que facemos un monográfico cando quede sobre a situación do SAF e a partir de aí debatimos, pero utilizar os tempos de un debate para un préstamo en cuestionar ou non cuestionar un servicio municipal non me parece máis axeitado. Mira, vamos a ver, é que se ti te vas a Úbeda, eu vou contigo e explícoche. Entendes? Porque hai cousas que non son certas. Entón, que nos veñas ahora intentando responsabilizar, porque o que estás intentando responsabilizarnos e decirnos que este préstamo vai a imposibilitar que se fagan determinadas cousas no SAF, eso é absolutamente mentira, porque isto estuvo pasando hasta ahora. E esta é a situación. Entonces, se non querías falar desto, pois non o verás falado, pero nos veñas a botar a nosa culpa da situación dun servicio, cando a única responsabilidade da situación dese servicio é do grupo que está no goberno. Vale? E esta é a realidade. E había traballadoras que estaban a xornada parcial e turno partido. E había xente que estaba con moi pouquiñas horas e non lle compensaba. E hoxe están aquí e mañá mandanas para outra punta do Concello e con estas cousas. Vale? E tiñan atrasos sin cobrar, e tiñan determinadas cuestións. E se municipalizou non foi polas ganas deste Concello, sino porque foi pola situación que debeu da empresa e que se lle anticipou
moitísimos meses antes e que nunca se quiso facer nada desde este Concello, a pesar de que tanto o grupo do Bloque Nacionalista Galego como o Partido Popular lle fomos dicindo cal era a situación. Vale? Que naquel momento a voceira Tania puso os puntos sobre as is sobre todas estas cuestións. Entonces, eu entendo que nos intentes responsabilizar e que non intentes asumir a túa partes de culpa naquelo que nos leva a ter que contratar este novo préstamo. Bueno, pois unha estrategia como outra calquera para intentar decir, pois eso, que non o que queremos é que se lles van os impostos, que realmente por este préstamo, pois, se non se cumple, vanse a retirar obras e servicios dos veciños. É dicir, ao final, isto non vai a pasar porque se aprobe ou non se aprobe este préstamo. Se vai a pasar isto é porque aqueles recursos que tiñamos, que eran os remanentes, pois para facer frente a esas obras ou eses anticipos que había que facer, consumíronse noutras cousas. E cando consumes todo ese pulmón que tes, ao final, pois estás nesta situación. Entón, se agora tedes que coller e recortarles servicios aos veciños, é porque vos gastastes os cartos noutras cousas. E volvemos a decir, ao mellor, se os equipos de bacheo non estuveran traballando polas tardes en campaña electoral e non se dilapidaran aí recursos desa maneira, ao mellor os estamos falando de outra cousa. Se non viramos cousas como vemos na liquidación do exercicio, no que se multiplican polo 100% os gastos de protocolo e no que se multiplican os gastos de membros electos, pois ao final estaríamos a mellor outras cousas. Pero que hai moitísimas partidas e volvemos ao mismo. O problema aquí é un problema estrutural, é un problema de gasto. E estamos cun presuposto do ano 2022 que non reflexaba a subida dos salarios e que non reflexaba pois, todo o cambio que houve nos funcionarios e non reflexaba as subidas dos costes que houve sobre determinados suministros. E iso é o que nos está traendo ahora aquí. E por moito que queiramos andar poñendo parches, ao final estamos nunha situación que o que volvemos a pedir é que se faga un presuposto que se poña as cousas claras de cal é a situación do Concello, de por que ven esta situación do Concello e, sobre todo, tamén que se faga autocrítica, porque, como decimos, por moito que se nos queira intentar convencer, mientras non están justificadas as cousas, non se poden cobrar. E sabíase perfectamente, se en diciembre non tiñades ese pago feito, nin siquiera justificado esa obra, que era imposible que se cobrase. Por lo tanto, podes seguir na túa teima de decir que todos os males son do Bloque ou son do PP, pero o certo que aquí o único grupo que está xestionando os recursos dos veciños de Silleda é o PSOE. O único que dilapidou 1.600.000 euros de remanente foi o PSOE. O único que nos trouxo a esta situación sabendo que non tiña capacidade para elo é o PSOE. E ahora mismo, si ten que haber recortes, é polos gastos que se fixeron desorbitados e, como decimos, pedimos información no anterior pleno que quedou se nos de dar neste pleno sobre algunhas cuestións importantes en relación con esos gastos e a día de hoxe seguimos sin ter esa resposta. Esperemos que se nos resposte e que se nos diga exactamente estas cuestións. Pero xa decimos, se os veciños van a ter algún presuicio, non vai a ser por non aprobar un préstamo, senón polo que se fixo durante o ano 2023 polo goberno socialista. Ben, Bloque Nacionalista Galego. Ben, queremos matizar que o bache, que agora mesmo é un bache, antes era a paralización de todo este Concello, é un bache no que estamos porque vos nos metistes nel. Temos que matizar iso, ten que quedar claro. Metistes nos vos, sodes os que estades gobernando, non somos nós por moito que se lle queira dar voltas e non queirades asumir as vosas responsabilidades. E si, os informes de intervención están ben e nós non nos poñemos en duda, había remanentes. Volvemos a preguntar, hai que repetilo, onde están eses remanentes? Agora mesmo quedaban 71.000 euros de remanentes. Os 239.000 que estaban apartados para esta obra, onde están? En que se gastaron? Precisamente queremos saber en que se gastaron. Entonces queremos pedir que, por favor, se nos traslade os investimentos do ano 2023 e 2024 con desglose, obra por obra, denominación, financiación, obrigas.
Remanentes comprometidos e non comprometidos. Eso sí que o queremos saber, porque xa que non se nos quere aclarar en que foron gastados, porque o resultado é que non hai remanentes, que os había nese momento, non poñemos en duda, porque se nos dixo na documentación, pero onde están? E tamén o que queremos deixar claro é que non se lle dé a voltas. Aquí estáse querendo aprobar un crédito para pagar unha obra da reforma da Praza da Bandeira. Podelle dar as voltas que vostede queira, pode intentar convencer aos veciños e dicirlle isto é para sufragar os servizos dos cidadáns. Eses cidadáns, eses servizos, cando ano pasado había remanentes, non foron sufragados. A xente seguía sen ter as carreteras bacheadas, seguía sen ter farolas, seguía sen ter servicios básicos en pleno 2024. E agora vennos a dicir a nós que se non aprobamos un crédito, repito, para unha obra, vamos ter que recortar dos servizos dos cidadáns. Pero que quere? Tentar amedrentar? Paréceme bastante demagóxico querernos dicir aquí que este préstamo é para intentar salvar que se poidan recortar partidas de outros lados de servizos dos cidadáns. Non, isto é para pagar unha obra. No momento en que se lle intenten retirar de outras partidas e de servizos dos cidadáns, como é o SAF, vostede sacou o tema do SAF, Ignacio volveu a falar do SAF e ao final estamos aquí falando dun tema que non é o que corresponde. Se nese momento o BNG vai estar ali, pero vai estar ali para defender os dereitos dos veciños e veciñas de Silleda, non para pagar e solucionarlle, sacarlle as castañas do lume dunha obra, porque o que debería facer é como alcaldesa facer o seu traballo e no caso de que non se poidera pagar debido á mala xestión, que temos que volver a recordar que é a mala xestión, igual o que ten que facer é falar coa empresa. E non coller e dicirlle a todos os veciños que igual hai que sacar e recortar dos seus servizos. Unhos servizos que non están cobertos e por eso nós falamos no anterior pleno, volvemos a recordar neste pleno, que hai prioridades. E hai veciños que teñen problemas que son problemas básicos. E que eses problemas deberían estar atendidos antes de estar realizando obras. Que entendemos que hai que facer obras, entendemos que hai que pagar as obras que se fan, estamos totalmente a favor de que haxa que pagalas, pero non intentemos darlle as voltas ás cousas. E temos que tamén dicir unha cousa, que xa que falamos desto demagóxico, pedirlle por favor que cando nos reunimos con colectivos, nos non estamos mirando a cor política deses colectivos, nos vamos falar ca xente, sea do partido que sexa, independentemente diso. Entonces, que faga o favor de que cando se refire había persoas que eran cercanas a vos, non intente xulgar esas persoas se son cercanos ou non, porque a cor política é independente de cada persona, e cada persona saberá a que partido político quere pertencer, non pertencer ou ser a política. Entonces, iso é unha maneira de facerlle ver á xente de eu sei que ti pertences a ese partido ou eres achegado dese partido, entón igual quer intuir ou facerlle ver a esa xente que dependendo de que cor política teña, igual vai ter unhas condicións favorables ou desfavorables. E creo que en pleno 2024 é algo que está fora de lugar. Bueno, cando fala o voceiro do Partido Popular de que podíamos ter feito a obra finalizada no ano 2022, se esquece comprobar exactamente cales foron as condicionantes de ampliación de plazo da obra. Creo que xa falamos desto moitísimas veces. Eu non digo unha cousa, digo a contraria. Me consta con moitísima claridade que se fixo moitísimo en fincapé co Ministerio para que nos pagaran os cartos da Rúa Progreso en máis de unha ocasión. Se lle mandaron comunicación, se lle mandaron un montón de cousas. Eu recordo perfectamente cando estando na xunta de voceiros vos dixen os dous, tanto a ti como a Area, que a última chamada telefónica parecía que dira algo de resultado porque nos chegaron un requerimento. Eso é o que me refería. Despois me fai moita gracia que diga vostede, que despois da Rúa, dice, non me vou aburrir ca Rúa Progreso, despois da Rúa Progreso veñen outras e outras e outras, evidentemente, porque eso significa que facemos moitas obras para os concellos de Silleda. Xa non vou entrar no tema do SAF, eu non acuso as traballadoras municipales do SAF de ter asentismo generalizado, pero o único que sei é que das 33 traballadoras municipales que temos unha media entre 10 e 12 persoas de baixa permanentemente por diferentes alternativas. As que están enfermas porque están de baixa está o meu máximo absoluto respeto, pero temos moitos días nos que os controles horarios non son suficientes.
E, polo tanto, vais implantar medidas que vai a permitir que ese tipo de situacións de xente que falta un día completo para acudir ao médico 5 minutos se poda regular dunha maneira máis legal. E eu non estou, non sei, vostede me di, non lle boto a culpa da situación, non sei como dixo exactamente, pero que falábamos da situación dun servicio. Eu non falo da situación dun servicio, eu falo da financiación dese servicio. En ningún momento me poñen aquí para abrir un debate sobre o SAF, sobre o tema da situación do servicio, senón da financiación dese servicio. Cando falan vostedes de que os remanentes están consumidos, que os consumimos porque fixemos ano pasado un desfalco enorme con obras máis amoreas polas eleccións autonómicas, eu lle recomendo que vayan a revisar as facturas que acabamos de aprobar en este pleno. Non hai unha sola factura que recollese o coste de asfaltados. Non as hai. Non as hai. Entón, por que vostede está dicindo así? Hai dúas facturas que recollen a apertura de cunetas, que foron feitas a máis a última hora do ano porque había moitos problemas de aguas na zona de Oleiros e na zona de Cortegada, pero non hai facturas de asfaltado en esas facturas. Por lo tanto, eu non estou intentando responsabilizar a vostede da situación, evidentemente, quen goberna é a que ten a responsabilidade, iso é unha resposta tamén para os dous. Quen goberna é o que ten a responsabilidade de gestionar cos seus acertos e cos seus erros, pero a nosa responsabilidade. O que eu estou dicindo a vostede é que vostede, como responsable político desta corporación municipal, que tamén foi electo por parte dos cidadanos lledenses, ten na súa man tamén facer a forza e a oposición necesaria para conseguir que a Xunta nos ingrese os cartos que nos deben polas competencias que non son propias. E vou non corrixir. Aquí non hai un problema estrutural de gastos. Aquí hai un problema estrutural de ingresos. De ingresos. Porque é así. Se a nos ingresan os 440.000 euros do SAF, nos ingresan os 70.000 euros da Galiña Azul, nos ingresan os 100.000 euros que temos de gastos de limpeza anuais, non teníamos ningún tipo de problema cos gastos que estamos generando en este momento. Eu non sei, cando se fala de gastos desorbitados, a que nos estamos referindo, canto en outros concellos temos que recurrir, aquí recurrimos un crédito de 235.000 euros para pagar unha obra, e en outros concellos, como a Estrada, recurren un crédito de 3 millóns de euros para pagar facturas pendientes. E que eu non sei por que se nos criminaliza a nos tanto por querer pagar unha obra e ter disponibilidade económica no orzamento para outras cousas cun préstamo a largo plazo, cando concellos do lado, co apoio da corporación municipal, conseguiron sacar adiante créditos de 3 millóns de euros. E aquí se nos culpa a nos de que non podemos facer un préstamo de 235.000 euros para un tema de un bache. Evidentemente, estamos aquí e nos asumimos as nosas responsabilidades. Eu nunca oculto as nosas responsabilidades. Pero nós temos a responsabilidade hasta onde a temos. Cando tiñamos que ter aquí os cartos ingresados da Diputación de Pontevedra, xa non vayamos ao Goberno de España. A Diputación de Pontevedra, que ingresaba todos os anos os recursos na anualidade correspondente, e que este ano, co cambio de goberno, a día 31 de decembro non ingresaron 1,5 millón de euros, eso non é responsabilidade nosa. Eso non contábamos con eso, nos. Porque sempre falamos do Estado. Pero que pasa ca Diputación de Pontevedra? A Diputación de Pontevedra no ano 2023 a 31 de decembro, por primeira vez en moitos anos, non tiña os concellos ingresados os cartos do Plan Concellos. A nós tamén, 1,5 millón de euros. Con 1,5 millón de euros non nos faría falta pedir este préstamo. E os 230.000 euros en que se gastaron, volvo a repetilo, os remanentes teñen uns fines determinados. Presentaremos al listado completo de todos os gastos que teñamos, pero lo volvo a repetir. Con eses remanentes pagamos a escola de Cortegada, pagamos a vivenda de Bandeira, pagamos o sendeiro do Deza, pagamos os incrementos salariais dos funcionarios, incluídas os do SAF, pagamos 12.000 euros máis para a escola de música, pagamos os gastos excesivos que temos que pagar de Galiña Azul, pagamos tamén o tema de incrementos de luz, pagamos os vestuarios de Bandeira, pagamos os vestuarios de Silleda, pagamos todas as obras que se fixeron, se pagaron con eses remanentes, porque nos confiamos en ter este ano outros 2 millóns de euros máis de remanentes que non temos. Entonces, non queremos darlle máis voltas, estamos falando dunha cuestión moi clara, non necesitamos cartos, necesitamos que simplemente nos axudedes a suplementar parte dos recursos que temos na Praza de Bandeira. Tedes o compromiso de todo o Grupo Socialista e, además, o compromiso adquirido en este acordo plenario de que tan pronto
como o interventor liquide o ano que ven as contas do ano 2024, amortizar a totalidade dese préstamo. Amortizar a totalidade. Eu sei que os veciños e veciñas deste concello faltan cousas por acabar de arreglar. E sei que hai moitos veciños que teñan problemas básicos. Pero tamén sei que as oportunidades chegan cando chegan. Nós non pedimos cartos para facer unha obra que tiveramos que financiar con recursos propios na súa totalidade. Europa puxo encima da mesa a posibilidade de que os concellos optasen as axudas do DUS. E nós nos presentamos. Eses cartos que nos van a chegar de Europa non chegarían para outra cousa, chegan para eso. Igual que os cartos que iban a chegar para os camiños escolares, iban a chegar exclusivamente para eso. Dicir, non nos sirve de nada decir que fan falta poñer máis farolas, porque eses cartos non nos iban a chegar para poñer farolas. Nos chegan para facer esta obra. E, polo tanto, se ahora mismo nos negades esa necesidade, nós teremos que cumplir co contrato que temos con esta empresa, incorporar estes recursos no orzamento e, por lo tanto, sí, teremos que minorar as partidas económicas do Concello. Estamos falando de que fixemos un xesto, eu creo que de generosidade, tamén ahora mismo, para que poderais ter un voto cómodo en este momento calquera das dúas forzas políticas. Estamos pedindo simplemente o crédito para unha obra que corresponde exclusivamente a unha parte que xa sabemos fijo que van a ingresar. Vanos ingresar 700.000 euros e vamos a gastar 230.000, nos van a quedar remanentes para o ano que ven. Xa non metimos nada máis, nada máis. Entonces, eu vos pido, de verdade, vos chamo de novo a reflexión, vos chamo de novo o acordo, vos chamo de novo a que vexamos que esta é unha situación que vai a provocar, e volvo a decir, pois, que se nos paren algunhas actividades cos colectivos, que se nos pare o maior número de arreglos nas pistas municipais, pero sobre todo tamén que se nos paren dúas cosas moi importantes que comentamos outro día na comisión informativa. Eu necesito contratar a máis xente para o SAF. Non me van chegar os cartos, que as necesidades que temos, os cartos que temos no orzamento, non chegarían para terminar o ano co SAF, se queremos contratar a xente que nos fai falta para poder atender a xente. Nós necesitamos facer máis contratacións do SAF. E se eses recursos os temos que emplear en pagar a obra de bandeira, e cando non entendo porque me dis os veciños teñen outros problemas que son máis básicos. Evidentemente, o problema máis básico é a atención destes maiores. E se temos que cumplir co contrato establecido con esta empresa e temos que dedicar parte do dinero que temos no orzamento, en vez de contratar personal para o SAF, temos que dedicalo a facer esta obra, entón sí que teremos un problema con moita xente. Por eso vos pido, asumindo o que queirades, asumindo a mala xestión, asumindo o que consideres que teñamos que asumir. O que digo que en este momento temos que facer un esforzo e entre toda a corporación dar salido deste golpe. No ano 25 imos a ter remanentes de novo que nos van a permitir facer máis cousas, establecer un orzamento xa de outro xeito, poderemos volver a dibuixar un orzamento no que os ingresos e gastos estén reflectidos, sempre e cando nos axuden dende a Xunta de Galicia, dende o Goberno de España a recibir o que nos teñen que pagar, que eso sería indispensable e fundamental para poder conseguilo, e nada máis. Solamente remato dicíndovos que eu non son unha cacique, non vou amenazando a xente. Eu, cando me refería antes de que había xente ali, calquera da xente que pode ser cercana aos grupos políticos que tedes aquí, Ignacio se ríe, non sei por qué, calquera dos grupos que estades aquí, tedes xente conocida, porque van nas vosas listas ou están cercanas aos vosos partidos políticos. Se algún deles, pois, claro, No. Estou dicindo que esas persoas que supoño que te contarían como foi a reunión, te poderían contar o que lles dixen aos veciños, que o meu compromiso con eles era que esa obra se iba a facer e que iba a traballar todo o posible para que se fixera. E se te contaron máis cousas, pois ao mellor temos un problema. Se te contaron máis cousas, ao mellor temos un problema. O que sí, quero pasar a votar recordando eso, que hai nada. O 16 de decembro do ano 23, a Corporación Municipal do Concello da Estrada aprobou un crédito exactamente igual que a isto, non para pagar obras, sino para pagar facturas pendientes. E vos pido a todos que non nos fagades o que non fixechedes en outros concellos como o da Estrada. Pois procedemos a votación. Votas a favor?
Votos en contra? Moi ben. Pois para que quede claro, o voto a favor do Partido Socialista e votos en contra de todos os membros da corporación. Eu creo que quede constancia en esta acta, señora secretaria, de que eu estou enseñando en este momento unha nota de prensa do ano 16 de decembro do ano 2023, no que se queda claramente definido que a Estrada solicitou un crédito de 3 millóns de euros para pagar facturas pendentes e que o fixo que a abstención do BNG. Eu espero que todo o mundo poda entender que esta situación a nós nos parece totalmente irregular e inmoral. Ben, pasamos ao seguinte punto do día, o punto 13, o informe do resumo de acordos contrarios a reparo, a dación de contas das resolucións da alcaldía dende a 52-2024 ata 272 do 2024, e a dación de contas, como facemos sempre, non sei se queredes debatilo todo así, queredes... Como? Non escoito. Vale. A dación de conta do informe de resumen de acordos contrarios a reparo ou omisión de fiscalización. Alguna intervención ao respecto? A dación de conta da liquidación do ano 2023. Aquí, para explicar esta liquidación. O Concello de Silleda liquidou no ano 2023 e fixo unha liquidación no ano 2023 con un resultado orzamentario positivo de 1.602.000 euros, 715,75. Este dato económico prodúcese a pesar do esforzo financiero que fixo o Concello por abonar todas as facturas, todas as obras executadas ao pecho do ano 23, sen que outras administracións ingresaran os recursos, tal e como se indica no informe de intervención, e o repetimos en estes últimos puntos tamén, de 2.412.504,03. Volvo a reiterar que abonamos toda a Rúa Progreso, os asfaltados do rural, as casas do Concello, e incluso adiantamos as sendas de Toiriz, todo elo con recursos propios. Este adianto de recursos ten provocado o dato que lle gusta a Ignacio, que é que a liquidación recolle un déficit de 1.777.000 euros. Simplemente o recolle en termos de contabilidade nacional e sen consecuencias, tal e como indica o interventor, xa que a liquidación resulta positiva, en todo caso, gracias ao músculo financiero que o Goberno de Silleda foi capaz de crear nos últimos anos e que permitiu que fóramos capaces de soportar esta injusta situación na que administracións superiores afogan os concellos que facemos as cosas ben e conseguimos as subvencións. Este exemplo deste músculo financiero e que, tal e como se reflicte no informe de intervención, un total de 938.000 euros de gastos se abonaron con excesos de financiación de anos anteriores, é dicir, tiñamos unha bolsa, un dato que evidentemente fai minorar o remanente de tesorería que levábamos o Concello arrastrado nos últimos anos. En este liquidación do ano 23, como decíamos antes, se recolle un remanente positivo de 71.000 euros, unha cantidade que se vai a agotar agora con esta modificación de crédito, pero que se vai a suplementar co anuncio ingresado polo Ministerio de Transición Ecolóxica das Rúas da Rúa Progreso. Así que recuperaremos tamén unha parte moi importante desta bolsa de aforro. O informe de intervención acredita tamén que se tiveron que facer outros axustes nos gastos non abonados no exercicio e que non se puderon aplicar ao orzamento, e tamén fai mención especial ás facturas que corresponden ao exercicio anterior e a liquidación da galiña azul, que ascende anualmente a uns 70.000 euros. Así que o que decíamos antes, a pesar de que antes Ignacio falaba de que nos facíamos moita campaña electoral, durante a campaña electoral eu recordo o presidente da Xunta de Galicia dicindo que iba a dar gratuidade a todas as familias usuarias, o que se lle esquecía decir é que obligaba os concellos a pagar casi 2.000 euros por neno o ano para manter esas galiñas azules abertas. Pero iso, como dixen sempre, non é máis que un suma e sigue, o que pasa co SAF, o que sigue pasando co mantemento dos coles. Volvo a reiterar aquí a importancia de que a Xunta desconxele o fondo de compensación para os concellos, ingrese o que nos corresponde por desarrollar as súas competencias. Alguna aclaración a isto? Sí, bueno, nos en relación con esta liquidación, ao final, bueno,
ven usted outra vez con o tema do Fondo de Compensación Local, parecenos moi ben, pero a liquidación ao final vamos a falar do que é a liquidación do exercicio. Usted despois molestalle que nos vayamos por outros temas, pero se o saca usted, dificilmente non podemos contestarlle. Pero bueno, ao final, como decíamos, o problema estructural que estamos vendo nos presupostos, estamos vendo nesta liquidación que se nos trae do ano 2023. Hai un desfase entre os gastos e os ingresos. Non é que a mí me guste que haxa unha diferencia negativa de 1.777.000 euros, pero ao final isto ten un porqué. E ten un porqué, por exemplo, pois se vamos ao primeiro capítulo, o capítulo número 1, é que hai unha diferencia entre a liquidación do ano 2022 e no ano 2023 de prácticamente 500.000 euros en sueldos e salarios. É dicir, isto é unha realidade. E isto é o que fai que as cousas hayan cambiado. E isto é o que nós estamos dicindo e polo que entendemos que ten que haber un novo presuposto e polo que ten que realmente clarificar estas cuestións para que realmente esas partidas estén axeitadas. Para que teña o dato, partíase dunha previsión inicial de 2.483.000 euros, fixose unha modificación de 1.025.000 euros e ao final os gastos comprometidos e os gastos e as obligacións netas recoñecidas foron 3.353.176 cando no ano 2022 estábamos en torno a 2.800.000 euros de sueldos e salarios. Hai partidas que se disparan, ainda que usted diga que non, pero esa reparación de mantemento e conservación de vías públicas sufreu un incremento sobre o que estaba previsto de en torno a 100.000 euros e a nos non nos doe que se suba en eses 100.000 euros. Parecenos ben que se hayan subido eses 100.000 euros. O que nos doe é que esas reparacións que se fixeron en sitios como a calle en frente ao Trujillo, na que vais hacia Toiriz, na parroquia de Chapa, todas as actuacións que se fixeron non duraron ningún mes feitas. Ainda que usted di que esas facturas que se reconoceron hoxe non viña ninguna relativa a pistas, si que había facturas relativas a materiales para pistas que se utilizan evidentemente polos grupos de bacheo. O grupo de bacheo non lle factura ao Concello, pero si utiliza recursos. Por lo tanto, vemos ao final que, como decimos, ese incremento de gastos é unha cuestión que é recurrente se analizamos as partidas 1 e 2 de gasto e, sobre todo, vemos que isto que nos levou xa no ano 2023 é a contraer o gasto en outras partidas que eran moi necesarias, partidas como podía ser, teño por aquí algunha así un pouco máis chamativa, como son os gastos de promoción de comercio. Gastos de promoción de comercio que caeron en 22.000 euros con respecto ao exercicio anterior. O sea, isto é un dato do que nos estuvo pasando ao final do exercicio, así como en actividades culturais, que tamén houve unha rebaixa moi importante. Frente a isto que vemos na liquidación, que se aumentaban os gastos de protocolo. Os gastos de protocolo incrementábanse en 22.000 euros. Isto é a xestión que ustedes estuveron facendo durante o ano pasado. Por lo tanto, eu comprendo que usted nos quera vir a responsabilizar, que nos quera vir a decir aquí determinadas cuestións, pero o que vemos tamén é que nas partidas relativas a subvencións a asociacións culturais e festejos populares ou asociacións deportivas, ao final terminaron con remanentes porque non se executaron todas estas cantidades. Concretamente, nas de asociacións deportivas, teóricamente, quedaba un remanente de crédito de 12.000 euros, na de subvencións a asociacións culturais e festexos quedaban 9.000 euros, es decir, de 74 solo se otorgaron 64 e de 68 solo se otorgaron 56. Por lo tanto, o que lle pedimos é que esas cantidades que terían que estar incorporadas aos remanentes de crédito deste ano que se utilicen e que non se veña a amenazar as asociacións
tanto culturais ou deportivas ou veciñais, con rebaixar as aportacións, porque, como decíamos, o ano pasado xa quedou remanente e iso utilizouse para outros gastos que nada tiña que ver cas actividades dos veciños. Por lo tanto, nos entendemos que esta liquidación do orzamento 2023 deixa ben as claras todo o que viñemos dicindo de todo o que dixemos durante este pleno, no que se din que os remanentes utilizáronse, por exemplo, para a Escola de Cortegada, da que se perdeu unha subvención que tiña en Concello da Xunta, por certo, para levar a cabo, e esa subvención perdeuse, e, polo tanto, todos eses cartos tuveron que pagarse directamente polo Concello e tuveronos que pagar os veciños de Silleda pola súa mala xestión, e, polo tanto, o que lle pedimos é que deixe de ameazar, aínda que usted di que non é unha cacique, que non lle gusta ameazar, ao final do anterior turno, dirixíndose ao Bloque Nacionalista Galego, pois a verdade que deixa un pouco ben claras cales son as súas mañas e cales son as súas maneiras, non? Eu creo que antes tamén de ver os resultados de cada votación habría que ver o que pasou en cada un dos concellos para que se chegaran a esas votacións, non? Pero nos o que lle estamos dicindo é que ao final ese problema estructural estamos pedindo que conforme o presuposto do ano 2024 que utilice eses remanentes cos que deixou de utilizar nestas partidas ou de axudar a emprendedores que quedaron tamén remanentes, que se utilicen eses remanentes que teóricamente quedaron e que, polo tanto, que non se penalice nestas cuestións porque non tería ningún sentido. Mónica? Sí. Nada, primeiro decir que eso, estamos analizando a liquidación do orzamento do pleno de Silleda, porque estamos no pleno de Silleda, efectivamente. Mira, falabas antes, dixeches que imos ter remanente de tesourería positivo este ano, e claro, a min recórdame hai unha película que se chama Minority Report, así veume a mente, que había uns precognitivos que antes de cometerse un crimen sabía que se iba a cometer. Ti xa sabes que vai haber remanente positivo este ano. Bueno, pues dependerá, pues o remanente positivo calculase con moitas partidas e dependerá, haberá ou non haberá. Igual que no 2023 houve de 71.000 euros, dubidoso. Entonces, non sabemos se vai haber remanente positivo, non se pode saber a estas alturas, e menos en un orzamento aprobado. Respecto á liquidación do orzamento do ano 2023, bueno, temos que explicar que, para que nos poida escoitar, que a liquidación do orzamento preséntase moitas magnitudes contables, financieras do Concello. As máis relevantes, ou as que quixera destacar, son o resultado presupostario, diferencia entre dereitos e obrigas adquiridas no exercicio, e o remanente de tesourería, que do que tanto falamos, que a grandes rasgos ven sendo a caixa que temos con determinados axustes, e o líquido, efectivo líquido ou equivalentes. Pois ben, en canto ao resultado presupuestario, esa diferencia entre dereitos e obrigas adquiridas no exercicio, hai que dicilo que no ano 2023 houve un resultado previo a axustes negativo en 1,7 millóns. Iso quere dicir simplemente que os gastos, este é unha realidade, os gastos comprometidos excederon en 1,7 millóns aos ingresos recoñecidos. É verdade que ese exceso de gasto financiouse, porque é que senón non cadra, non atan as cousas, financiouse con remanentes de anos previos, 900.000 euros, que xa non existen, a ver que pasa agora, e que se temos en conta os 2,4 millóns de euros pendentes de cobros de outras administracións, pois o resultado pasa a ser positivo en 1,6, correcto. Pero nos quixéramos resaltar ou preguntarnos como vai facer este ano a administración para pagar ese exceso de gastos, ou aparte dese exceso de gastos que é recurrente. E non falo solo da parte corrente, senón que suben os gastos, por exemplo, financeiros, por devolución de préstamos, e suben tamén os gastos por intereses. Como vai facer o Concello para pagar ese exceso de gastos, de compromisos de gastos adquiridos? Ademais, nós xa dixemos que deses 2,4 millóns de euros pendentes formalmente non se axustan as débedas que hai para o cálculo do resultado presupostario, non se axustan, pero nós dixémolo antes, hai 1 millón de euros está pendente de devolución polo préstamo do novo Concello, e nós o que lle invitamos é a que cando se poida devolva o antes posible ese préstamo para reducir a carga financiera. Se descontamos ambas partidas, o resultado do exercicio xa pasaría a ser negativo. Non son boas perspectivas, non sabemos o que vai pasar co resultado presupostario do ano 2024, pero as perspectivas que nos deixa o análise de fondo do resultado presupostario 2023 non é bo. E tememos que o resultado acabe sendo negativo.
O que tememos tamén é que vostede o que opte, como xa dixemos antes, é por non amortizar o préstamo, non anticipalo dentro do mandato e para ir usando eses fondos para ir maquillando os resultados un par de anos máis. Como xa dixemos, patada para adiante. E xa o mallarán os que veñan. Respecto a outra magnitude que se mide, que é o remanente de tesourería, asimilable, digamos, ao efectivo a curto prazo do Concello, as débedas a curto, as obrigas a curto, do que xa falamos, é que oficialmente foi positivo en 71.000 euros, non o poñemos en cuestión. O cálculo oficial foi positivo, pero tamén xa o dixemos antes e queremos recalcalo que neste mesmo pleno trouxemos gastos de 2023 a 2024 con un procedimento legal permitido pola lei, pero a realidade que son gastos que estamos recoñecendo no exercicio 2024 que correspondían a 2023. Que pasaría se esas facturas se houvesen metido en 2023? Pois que teríamos un remanente de tesourería negativo. E iso ten graves consecuencias para o Concello, porque o primeiro que ten que facer é recortar eses gastos para financiar ese déficit. Xa digo, as perspectivas, o que nos preocupa é o que vai pasar a finales deste ano e a finales do 25, e como queda o Concello a nivel financiero. Como xa dixo a miña compañeira, referente tamén a esta liquidación presupostaria, nós o que lle pedimos é que desglosen o anexo de investimentos tanto dos anos 2023 e do ano 2024 con todo tipo de desglose, obra a obra, non agrupado por grandes partidas nin por partidas, obra a obra, en que en cada obra podamos ver denominación, financiación, obrigas, remanentes comprometidos e non comprometidos, e así podamos facer un traballo de fiscalización máis en detalle, para saber en que se van gastando os cartos comprometidos para cada partida. Para nós, esta liquidación, o que amosa que 2023 foi un ano de excesos e despilfarro. Vímolo co traslado de facturas de 2023 a 2024, vímolo con ter gastado créditos que deberían estar retidos para a obra da bandeira que non sobraron como remanente, vímolo hai 2 semanas cando quixeron pedir outro préstamo adicional que, sorpresa, xa non fai falta. Sospeitamos que o que querían era ter un colchón maior para tapar o burato deste ano. Gastaron máis do que debían e podían, sen autorización do Pleno, incrementaron os custos das concesións, non se preocuparon polos ingresos e todo por mera estrategia electoral, co fin de conseguir de asegurar outra maioría absoluta que lles permitira seguir facendo o que querían sen ningún control. Por sorte, este mandato acabouse. Nos o que vou rematar facéndolle unha recomendación e é que traballen da man do Pleno, que deixen de darlle as costas ao Pleno e deixen de botarlle as culpas ao BNG, como xustamente acaba de facer, mira que ben me veu, e de vir aquí só para facernos responsables e cómplices das súas chapuzas. Bueno, despois desta retaíla de datos e demais, eu voume referir aos cidadáns que nos están escoitando para decirlle de novo que o Concello de Silleda liquidou o ano 2023 cun resultado orzamentario positivo de 1.602.715,75 euros. Este é un dato que parece reflectido na liquidación do orzamento e podemos darlle todas as voltas que queirades de futuribles ou de pasados. Pero o certo é que, a pesar de que nos debían máis de 2.400.000 euros, o resultado foi positivo en 1.602.000 euros e que o noso remanente de tesorería continúa sendo positivo. E este é o dato que teñen que entender e saber todos os cidadáns. En relación á subida do capítulo 1, me sorprende, Ignacio, que a estas alturas volvamos a sacar o novo tema do SAF. O SAF estaba no capítulo 2 e tivemos que pasalo todo para o capítulo 1. Por lo tanto, o incremento do capítulo 1 non se debe a que contratáramos a máis xente, senón que foi unha subrogación de todo o personal. Así que non fagamos demagoxia con ese tipo de cuestións, porque non é xusto nin que a xente o escoite, nin que a xente o poda chegar a creer. Aquí non se trouxo este préstamo porque non fixera falta o outro. Aquí se trouxo para facilitarvos a todos vos a posibilidade de que quixerades botar unha man a este pobo. Visto, non quixéchedes, agora decides que pedíamos máis cartos dos que nos facían falta, que todo un cambalache, todo un tal. Eu vos chamo, non sei, vos chamo ao consenso de novo para dicirvos que non sei por que razón, nin por que sí, nin por que non credes que estamos aquí para destrozar este Concello económicamente, cando é todo ao revés. Nos vimos dunha situación económica moi mala, no 2007, cando chegamos aquí, a situación económica era malísima, e eu me sinto moi orgullosa de que hoxe nos acompaña aquí o exalcalde, que foi a persona capaz
de solucionar ese conflito económico histórico que había aquí en este Concello desde fai moitísimos anos e volver a repetir aos cidadáns deste Concello que temos un resultado orzamentario positivo de 1.602.000 euros e que temos, ademais, nas nosas contas corrientes un total de 1.264.342,12 euros. Eso que se ten que quedar a ciudadanía con este dato. As contas do Concello de Silleda teñen en este momento 1.264.342,12 euros que non podemos utilizar porque non están incorporados ao orzamento. E o que pedíamos hoxe en esta sesión plenaria era que se nos permitise incorporar unha pequeniña parte de elo para poder finalizar sen ningún tipo de complicación unha obra na Bandeira e seguir ofrecendo servicios ás e os silledenses. Nada máis, pasamos ao seguinte punto do orden do día. Pode haber debate, turno de réplica. Podes facelo, esta é unha adopción de contas, non é habitual que interveñades, pero se quedes utilizado, podes utilizalo, non teño ningún tipo de problema. O Partido Popular, entonces, quere utilizalo? Sí. Gracias. Sí, vamos a ver. Hai esa partida do SAF que se incrementa, pero tamén é certo que hai un proceso de estabilización que se fixo durante o ano pasado que subeu os gastos en canto ao personal contratado polo Concello. Non estamos dicindo que se contratará máis personal, si é certo que se vai a contratar máis personal porque hai procedimentos abertos para un enxeñeiro, un arquitecto e un administrativo, se mal non recordo ahora mismo. Recollidos na RPT aprobadas en este pleno. Sí, pero por eso mismo, o sea, ao final, estas cuestións, estes sueldos non se pagaron no ano pasado, evidentemente se pagarán neste ano, ao final o que estamos dicindo é que hai un aumento de gastos evidente desde o ano 2022, que foi o último presuposto que temos elaborado por parte deste Concello, e, polo tanto, o que decimos é que, ao final, para ver esa realidade que temos e para ver esa realidade do aumento dos gastos, porque tamén en relación cos gastos de combustible con determinadas partidas houve un aumento que non estaba recollido no ano 2022. Ao final todo isto fai que se descompense e fai que se descompense e ao final que teñamos unha situación distinta. Como ben se recordaba outra vez, aínda que se presume dun resultado positivo con 70.000 euros de remanente, 70.000 euros que evidentemente xa non están, o certo é que se traían 150.000 euros de facturas. Esa é a realidade. Pode pintala como queira, pode decirlo dunha maneira, pode decirlo doutra, pero ao final a situación financiera é a que é. E isto ven causado por un incremento dos gastos. E isto é o que temos que facer. Por unha serie de externalizacións con precios máis que cuestionables en algunhas partidas, asegurando contratos moi amplios a determinadas empresas. Ao final, o que estamos vendo, pois, esta situación fixo que a situación do ano 2022 a agora cambiase radicalmente. E, polo tanto, o que lle pedimos unha vez máis e a vista desa liquidación e a pesar de vostede que hai 1.200.000 euros de caixa no Concello, eses de momento todavía non deberían de ser reincorporados a remanentes e esos son pois, unhos cartos de caixa que lle fai falta ao Concello para afrontar as súas obrigas diarias, como son pago de préstamos, pago de determinados gastos e pago pois, de gasto corrente que son necesarios. Non nos ten usted aí nun plazo fijo para poder dispoñer del para calquer outra cousa. É dicir, os remanentes que tiñan ata agora esgotáronos, seguimos na mesma deriva de gasto e cando un consume todos os aforros pero sigue mantendo o mismo gasto, pois ao final acaba tendo un problema. Por eso lle pedimos que canto antes formule eses presupuestos do ano 2024, nos diga exactamente cal é a situación real e vexamos cales son as solucións que temos que aportar para pois, compensar este aumento dos gastos. Sí? Sí, Veneno. Sabes a frase esa que di ti falle caso que eu che diga e non o que eu fago? Recordounos un pouco o que estabas dicindo agora, porque cando dis este é o dato co que se ten que quedar ca xente, bueno, Non te entendí? este é o dato co que se ten que quedar a xente, e das uns datos, a xente quedase cos datos que quere, e nós expoñemos, ti expós uns datos, e sobre eses mesmos datos nós facemos valoracións, porque ti dis o que che interesa e nós podemos rebatilo, e hai datos de fondos e rascamos sobre ese resultado orzamentario positivo de 1,6 millóns
que non son de todo axustados ou queremos facer valoracións e temos dereito. Non pasa nada, dos mesmos datos podense facer diferentes lecturas. Nós, como xa dixemos, por exemplo, do remanente de tesourería, claro que dá positivo, non o estamos poñendo en dúbida, a práctica contable dá positiva, non dá para máis, pero estamos explicando que en realidade, se nos poñemos a pensar que hai facturas do ano pasado que son deste ano, se o movemos, son negativos, é facilísimo, 1 más 2, non ten máis que iso. E mire, parece que nós aquí somos agoreros ou que nos encantaría que o Concello lle vaya mal, que non poida, non. Nos oxalá que o resultado nos analizamos os datos de 2023 e anticipamos que pode haber problemas, pero oxalá que o resultado do 2024 sexa estupendo e o 2025 os que sigan. O sea, nós non estamos aquí desexando que haxa problemas. Oxalá a liquidación deste ano sexa mellor que a do ano pasado. Pero xa digo, nós facemos un análisis e non nos convence o que vemos. Estamos preocupados porque sí que vemos descompensacións estructurales no préstamo, no orzamento, que non sabemos se vai acabar ben. Por iso lle estamos advertindo que é o noso labor fiscalizar e controlar o que están facendo, advertirlles de que a largo plazo o Concello ten un problema estructural e non o están querendo ver. Bueno, vou volver a repetir outra vez o que dixen en todas as intervencións. Este Concello ten retido no orzamento deste ano todos os gastos estruturais que necesitamos facer para rematar o ano. Todos. Non vamos ter dificultade para pagar absolutamente ninguna das cuestións estruturais que temos neste ano. Este Concello ten disponibilidade económica nas súas contas corrientes por máis de 1.264.000 euros. Así que eu pido, por favor, que non volvades a decir outra vez que a situación económica do Concello é mala, porque non o é. Temos retido todos os gastos que temos que facer. Todos os gastos que temos que facer están retidos. Todos. E, polo tanto, Xerardo, sin acritude, se eu non podo dicir aquí que creo que o remanente vai a ser positivo, porque estou totalmente segura que vai a ser positivo pola cantidad de cartos que nos teñen que ingresar ás administracións públicas, por que razón de ser ti estás aventurando xa que o remanente do ano que ven vai a ser negativo? Bueno, eu creo que sí que o dixeches. Espera, por alusión. Eu non dixen que o remanente, que insisto, eu nin me interesa, o sea, oxalá o remanente sexa positivo e non estou aventurando como vai ser. Eu que digo, non digo, eu que digo é que non sei como vai ser. E ti dixeches, como vai ser positivo, aprobádenos este crédito que o devolveremos co remanente positivo. Non sabes se vai ser positivo, Paula. Oxalá e oxalá sexa así. Pois é unha lástima que con ese futurible que te estou poñendo encima da mesa cos coñecementos dos datos que teño da intervención ti negues a posibilidade asillada de que podamos facer unha obra na Bandeira. Rematado o debate, pasamos ao seguinte punto do orden do día. Temos que votar tamén a inclusión na orden do día. Va, na orden do día tenemos que votar se procede el debate por maioría simple, porque non viene dictaminado. Se procede o debate porque non ven dictaminado, vale? É a moción do BNG sobre as plantacións intensivas na denominación de orixe en Rías Baixas ou zona do Valdulla. Votamos entonces a incorporación. Sí? A favor? Ten a palabra o BNG para exponer a moción. Ben, nós aquí como Grupo Municipal do BNG, e así como se tivo feito noutros concellos limítrofes, sobre todo nós tuvemos máis cercanía co Concello da Estrada e co Concello de Vila de Cruces, presentamos aquí esta moción sobre as plantacións intensivas de denominación de orixe das Rías Baixas na subzona do Val do Ulla. Eu non sei se algún lle coincideu pois visitar sobre todo Vedra e Boqueixón, que son os concellos máis afectados por este problema, e xa non digamos neses concellos, senón que está afectando a outros, e incluso agora podemos ver que Silleda pode verse afectada. Entonces, por ese motivo, máis por unhos motivos que vou explicar agora, polo que non nos parece que sea moi propicio para o Concello de Silleda que isto se poida levar a cabo nun futuro, e máis que queremos que o Concello teña clara a súa posición se isto chegase a pasar. Ben, como ben dixen, pois a partir de que se empezaron a facer plantacións intensivas nestes concellos, creouse unha plataforma en defensa do Val do Ulla que xa ven alertando dos problemas que se están producindo, debido a que se están convertendo grandes extensións de terreos deste val en cultivos de viñedos, pero de forma intensiva.
Entón, todos estes cultivos de viñedos pois provocan que se estean talando grandes masas de bosque autóctono, incluso bosques de ribeira, que eliminan así o papel ecolóxico que cumplen estes bosques para o resto da natureza, así como a eliminación de terras agroforestais que fan que se reduza a disponibilidade para a explotación agrogandeira, incluso facendo que estas terras pois suban de prezo. Despois, outro dos problemas, a parte da tala de bosque autóctono, tamén sería a rega destes viñedos, que aínda que exista a prohibición de rega do viñedo, excepto circunstancias extraordinarias que están previstas dentro da legislación europea, pois na práctica totalidade destas novas plantacións, especialmente en grandes superficies, estas van dotadas de elementos de fertirrigación, o que supón un incremento bastante grande do consumo de auga que se destina a estes cultivos. Así mesmo, nestes cultivos pois, tamén supoñen unha importante aportación de fertilizantes que afectan as augas e tamén a sanilización do sustrato. Entón, por todas estas cuestións, este cultivo tamén supón que todas estas cantidades de fitosanitarios que se van a utilizar para controlar as pragas e as enfermidades, pois que se vayan acumulando e que sean pois, prexudiciais para as persoas e para o medio ambiente. Tamén a utilización de herbicidas e o control da flora, todo isto dentro das plantacións, pois tamén vai acabar por ocasionar danos irreparables nos acuíferos. E vemos que isto é un problema pois bastante grande na auga e no medio ambiente, xa non solamente para os seres humanos, senón tamén para a fauna. En definitiva, que estamos ante un modelo productivista que parece deseñado para beneficiar simplemente as grandes empresas, que establecen un sistema de monocultivo intensivo en grandes espazos que o que fai é que vaya en decremento pois da explotación máis tradicional, tanto agrícola como gandeira. E inda que de momento o maior problema e a preocupación se concentra nos concellos veciños de Vedra e Boqueixón, como dixen anteriormente, pois é un proceso que posiblemente pode afectar da mesma maneira, pois neste caso en Silleda, a parroquia de Cira, que está incluída dentro da denominación de orixe das Rías Baixas. Entón, por todo isto que acabo de dicir, presentamos esta moción para a adopción dos seguintes acordos. E leo textualmente que o Pleno do Concello de Silleda traslada o seu apoio aos veciños e veciñas do Val do Ulla nas súas demandas para que de facerse novas plantacións de viñedos estas se fagan de maneira ordenada e respetando os seus medios e modo de vida. Solicitar que a Xunta de Galicia desenvolva a maior brevidade o catálogo de usos e orientacións productivas que contempla a Lei 11/2021 de recuperación da terra agraria de Galicia e que para o mesmo sexa perceptivo informe municipal para calquera cambio de uso de solo forestal a agrario para a plantación de viñedos de forma intensiva no Concello de Silleda e que deberá ser obxecto de estudo rigoroso supervisado polo Goberno municipal. E dentro deste estudo incluirá os efectos que se poidan derivar de dito cambio e garantirá que se respecten as masas de bosque autóctonos, a protección das contornas dos núcleos rurais e vivendas e das explotacións agrarias ecolóxicas ou sostibles, as brañas, humedais e zonas de ribeira dos cursos fluviais, así como a aceptación social de dito proxecto. Creo que isto vai tamén moi en liña ca declaración institucional que se fixo a comezos deste pleno e, polo tanto, imagino que os votos serán positivos. Señor turno de intervencións, Partido Popular. Ben, nos estamos de acordo con esta moción. É certo que se está planteando un cambio de usos productivos en determinadas zonas que está afectando e nas parroquias, por exemplo, como de Cira, pois está supoñendo pois un cambio do modelo productivo do solo. Non é menos certo que é unha situación moi atractiva tamén para os propietarios dos terreos, porque vemos que moitas veces as zonas de ribeira quedaban totalmente desatendidas e quedaban sin ningún tipo de explotación. Pero, bueno, isto non fai que non se deban de regularizar esas explotacións e regularizar ou planificar esa ampliación destas zonas de viñedos e, sobre todo, algo no que xa estuvemos mantendo diversas reunións que foi precisamente e que nos preocupa bastante en relación co uso dos herbicidas e
de todos os fitosanitarios que se botan, e que moitas veces, precisamente, como teóricamente son máis respetuosos co medio ambiente, hai que aplicalos máis a miúdo, moitas veces fan que, sobre todo nesas zonas de ribeira, en que se respeten os metros de separación das plantacións, fan que as derivas acaben levando eses produtos aos ríos e está causando algún estrago nos ríos, e algo que realmente nos preocupa, e que, como decimos, xa tuvemos algunha reunión ca Consellería para trasladarlle esta situación e que se intentasen poñer algún tipo de medida e consensuala cas empresas que están facendo esas plantacións e que ao final son unhas empresas moi limitadas e que se podría chegar a unha situación. Por lo tanto, nos vemos aceitada esta moción e vamos a apoiar porque entendemos que ten que regularse esta situación e, sobre todo, intentar que aquelas cuestións que son oportunidades para os veciños e oportunidades de mellora para as explotacións non terminen convertíndose ao final nun perxuízo para o medio ambiente e para o noso territorio. Por parte do Partido Socialista manifestamos o noso voto a favor, por lo tanto, non sei se cabe máis debate, se queres dicir alguna cousa. Votos a favor? Ese último punto que nos queda é a proposta do Pleno da Corporación, a proposta que presento aquí, di o seguinte: visto o escrito de renuncia a condición de concelleiro presentado por don Jesús Taboada Lázara o 4 de abril do ano 2024, con registro de entrada neste Concello número 1238 do 2 do 4 de 2024, visto que don Jesús Taboada Lázara tomou posesión do cargo de concelleiro o día 17 de xuño de 2023, tras as eleccións locais celebradas o día 28 de maio de 2023, en cumplimento dos artigos 9.4 e 40.4 do Real Decreto 2568 do ano 1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais e 182 e 198 da Lei Orgánica 5/1985 de 19 de xullo do Réxime Electoral Xeral, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, tomar en coñecemento da renuncia da condición de concelleiro de don Jesús Taboada Lázara. Segundo, remitir certificación deste acordo á Xunta Electoral Central xunto coa copia do escrito de renuncia e indicación da persoa a que corresponde cubrir a vacante como concelleiro a xuízo desta corporación e dona Asunción García Hernández, seguinte da mesma lista, que o renunciante ao cargo e solicitar á Xunta que remita a correspondente credencial para que poida tomarse posesión do seu cargo. Suso non leva aquí dende o 17 de xuño de 2023, Suso leva con nós dende o ano 2015, 9 anos como concelleiro, 3 legislaturas en esta corporación, sempre nos primeiros postos da nosa candidatura socialista, e sempre desempeñando un papel fundamental para este Concello como é do medio rural. A parte de ser compañeiro, eres un gran amigo, unha grandísima persoa. Hoxe nos acompañaban neste pleno dúas persoas que non se quixeron perder este momento. Unha era o exalcalde Manuel Cuíña e outro era o compañeiro Claus Brey, compañeiros de política, de moitas comidas, de moitas amizades, que quixeron hoxe vir a despedirse de ti como concelleiro e que seguramente estén un poquinho emocionados como estou eu neste momento. Suso, estou moi orgullosa de ter compartido contigo estes anos de vida política, moi orgullosa. Foi un placer que te cruzaras na miña vida, foi un placer que a túa familia se cruzara na miña vida, e o único que podo desexar é para todos vos o millor que vos poda pasar, o máis bonito, e que Lourdes se poña o millor posible, o antes posible, e que todo vaya ben e empecedes a disfrutar desta ben merecida jubilación. Tamén teño que decir que, como xa lle dixen os veciños e veciñas de Laro na reunión, que vas a continuar sendo a miña liña verde non digital. Me encantará seguir recibindo de ti consellos, seguir recibindo de ti información e seguir contando contigo no noso equipo dentro da familia socialista. Eu, se queres tomar a palabra,
Despois vou dar tamén a palabra aos compañeros da corporación por se queren decir algunha cuestión. Mónica. A renuncia xa saben o motivo. O sea que darlle as gracias a todos, especialmente a Manolo e a Claus que se acordaron de ir. Que eu xa tamén me acordo moitas veces deles. A corporación, pois, dalle moito ánimo para seguir luchando. Moi ben. Moitas gracias. Ten a palabra entonces Ignacio. Sí, bueno, nos para agradecerlle o tempo que compartimos de corporación con ela. A verdad que foi un auténtico placer pois compartir corporación contigo, Suso. A verdad que sempre foi un compañeiro amable, cordial, sempre disposto a falar, e a verdad que eso que se agradece. Solo lamentamos que teña que producir esa renuncia por los motivos por los que nos trasladaches, e iso o único que che podemos desear é pois o mellor para ti e para a tua familia, e que che vaya todo o mellor posible na vida, porque a verdad que o mereces, e nada, só darche as gracias, e a verdad que da xente boa que pois que che toca encontrarte nestas cuestións e das cousas boas que te levas tamén da política. Por lo tanto, nada, ánimo e que vaya todo moi ben. Bueno, nos foron pouco tempo que tuvemos que compartir, pero agradecerche que sempre nos respetaches, nos trataches con educación, e a verdade non hai nada que poidamos dicir malo de ti. Moitas gracias por todo o traballo, que me imagino que foi moito, e nada, desexarche todo o mellor da túa vida e adiante. Moitas gracias. Pois nada, con un último homenaxe para ti, Suso, nos imos poñer de pé porque quero que te merques un aplauso de toda a corporación. Eu creo que se me permite esa brincadeira, Suso, a mí me gustaría que hoxe foras ti o que finalizaras a sesión. Así que podes decir aí directamente que se levanta a sesión. É teu. Podes levantar a sesión ti. Levanta a sesión. Pero que dicías? Levanta a sesión, simplemente tens que decir así. Levantas a sesión. Foi bastante larga, foi a última.